segundo. Vamos a empezar entonces co primeiro punto da sesión ordinaria, que sería a aprobación das actas das sesións anteriores. A señora Poste, ten a palabra, se quere. Señor Lucha. Sí, moi boas noites. Como vamos a aprobar actas de sesións onde non estuvemos nós? Vostede foi a radio a decir que nós non tiñemos razón. Hai un recurso presentado aquí, os recursos se resuelven jurídicamente. Como vai a traer a aprobar unhas actas onde todavía non se resolviu sobre o recurso? Está pendiente de resolver. Ou é que non sabe usted que a Administración ten obligación de contestar aos escritos que se lle mandan? Es que é un derecho do administrar. E unha contestación non é unha contestación da radio de calquer maneira. É unha contestación jurídica. E o que pretendemos é que usted dé unha contestación jurídica ás cousas que lle decimos. Non só eso, sino que lle decimos que ese pleno é nulo de pleno dereito. E o que é nulo non é anulado, é nulo de raíz e de por vida. Por lo tanto, usted o que ten que contestar é a esa argumentación jurídicamente. Decir que é cierto ou que non é cierto. Cando ustedes estimen ou estimen as pretensións e cando pode traer a aprobación da acta. Non antes. É que chegamos a un mundo onde os alcaldes van a facer teoría nas radios e non contestan. Eu estou esperando que tenga unha contestación a iso que se lle dice. Por que convocou o pleno fora da fecha ordinaria? O alcalde pode cambiar as fechas ordinarias dos plenos. Esa é a cuestión. A nós non se nos consultou oficialmente. Non houve unha reunión, nin houve nada de consultas. Son o portavoz do Partido Socialista e eu son un interlocutor que ten que usted negociar ou falar e facer, cando menos, o intento de chegar a un acordo de cambio de data. Porque é un dereito da oposición e dos que estamos tamén no goberno. E, sobre todo, non é un dereito ni siquiera dos que estamos sentados aquí. É un dereito do ciudadano para que nos poda controlar a todos. Por esas fechas son ordinarias, si non son extraordinarias. E o pleno ese está mal celebrado. Usted dixo sin o dereito a poder asistir a un montón de concejales que non poden asistir por compromisos laborales. E eso é un perjuicio para a democracia. E, sobre todo, é ilegal. Estamos esperando a resolución jurídica da alcaldía. Ou é que non vai a resolver os temas que están encima da mesa? Cando resolva, pois trae a acta. Mentre tanto, será un non. Bueno, debía dar vergonza de todo o que está dicindo. O que pasa é que non a ten, xa sabemos que non a ten. De hai moitos anos, non é da hora. Debía dar vergonza do que está dicindo. Primeiro, debía dar vergonza por non asistir a un pleno, porque non lle dou a gana. Despois está mentindo, está faltando a verdade sobre que non se informou aquí nunha comisión informativa, onde estaban dous representantes do Partido Popular, que están aquí hoxe, onde estaban dous representantes do Partido Socialista, o cual, pois, usted non está, evidentemente, porque se usted ten un traballo, se dedica ao seu traballo, e non dedica o tempo que ten que dedicar ao Concello, pois, bueno, aí sí que xa se lle habrá que pedir responsabilidades a usted, que é tan demócrata e tan responsable, pois, ten moito que decirle ao pobo ainda sobre eso. Entón, pouco teño que decirle, solo que é un irresponsable, nese sentido, de faltar, pois, a ese pleno, foi unha falta de responsabilidade total do Grupo Socialista, e de que non se comunicou, iso é unha auténtica mentira. Aquí comunicouse, aquí expúsose, incluso se deron opcións de varios días. Tanto a señora Antelo como o señor Turne, se non me equivoco, estaban nesa reunión, donde se lle quedou, se lle dixo que falaran con usted, porque usted non veu, evidentemente, que falaran con usted se preferían un jueves ou se preferían un lunes. Evidentemente, se non din nada, ponse un pleno, cambias un pleno, e fui máis que motivado, é dicir, estaba moi motivado o que é o cambio de pleno. Entón, xa che digo, pouco hai que dicir ao respecto, só lo dicir que, bueno, que me parece que é un cara dura, eso sí que yo digo así claramente, que é un cara dura, porque estar querendo engañar a xente ahora mismo, pois, non me parece, vamos, é que me parece de que é moi, moi baixo a unha persona que está representando un pueblo desde hai tantos anos. Pero, bueno, xa digo, non nos extraña nada porque leva facendo así xa hai 18 anos, en un pouco máis hai que dicir. Sí, vamos pasar, no, vamos pasar a votar. Permite, no, vamos pasar a votar, vamos despois a seguirá. Por favor, vamos intentar levar o pleno, senón, con orden, e senón, pois, no, orden, sí, pero vamos pasar a solución, vamos pasar a votar, robar, vamos pasar a votar o que é a aprobación. Señor Lucha, non me faga chamar, non me faga chamar yo a orden xa agora.
Eu agora mismo, presido primeira chamada de orden. Primeira chamada de orden. O pleno presido eu. Vamos votar depois atrás. Perfecto. Vamos pasar a votar. No, por favor, non quero chegar a ter que expulsarlo dun pleno. Fago favor de non chamar nombres nin insultar. Vale, vamos pasar a votar. Señor Ucha, vamos segunda chamada de orden con advertencia de expulsión. Vale. Non lle vou a permitir, porque empeza mentindo, se quere marchar ten a porta aí, pode marchar. Xa non veu no outro. Ao mellor o que está deseando é marchar. Segunda chamada de orden con advertencia de expulsión. Non lle vou a permitir isto. Vamos pasar a votar. Votos a favor da aprobación das actas das sesións anteriores. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Vamos pasar ao segundo punto, que é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación, Obras e Servicios, Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, pós-2021. Como ben entiendes aí a documentación, bueno, como se falou xa nas comisións informativas, o que a chega provincial 2021 son 415.084 con 20 euros, a chega provincial 2020 355.008 con 21. O préstamo provincial que este ano iba dedicado a deuda en entidades financeiras que non temos, entonces, bueno, eses cartos evidentemente non se van a usar, sería un total de 770.092 con 41 euros. Aquí o que se propón este ano, pues, como tendes aí, temos financiamento de gasto corrente, son 17.515 con 75 euros. Os investimentos a chega provincial de 2021 sería a reforma e mellora da coberta na edificación destinada ao centro de formación da Escola do Obradoiro, que serían 38.597 con 28 euros. Pavimentación e señalización e viario de comunicación no lugar de San Salvador serían 358.970 con 17. Ninguna destas dúas obras pois ten que o Concello facer ninguna chega económica. Pois temos a chega provincial 2020, onde está a reforma para a implantación de vestuarios e mellor envolvente nas exteriores nas instalacións do campo municipal de Fontela. Aquí, bueno, pon vestuarios, pero sería todo o que é o local onde está a piscina, que quedaría un mitado do local ese, quedaría pois, pa uso para poder, bueno, ceder as asociacións se fai falta para facer calquera tipo de actividade. Temos bastantes disciplinas deportivas aquí e agora mesmo pois, necesitamos espacio para elas e aproveitaríase para iso. E pavimentación e señalización de viarios nos lugares de Outeira e Guaña da Baixo. Bueno, arriba son 117.351,85, o orzamento total, onde o Concello fai unha chega de 2.200 euros, e a dos lugares de Outeira e Guaña da Baixo serían 263.514,68, onde o Concello pois, faría unha chega de 23.658,32 euros. Depois temos o que é o plan complementario, que metemos a reurbanización da Rúa Galicia, temos a reparación asfáltica de viarios do lugar o Couto contorno a pista de polideportiva, pavimentación e señalización de viarios nos lugares de Esternán de Cotoleira, mellora da capa de rodaxe da Rúa Miraflores, mellora da capa de rodaxe da Plaza do Mercado, pavimentación en Vilar da Baixo, Parroquia da Pereira, e pavimentación de viarios nos lugares dos Picotos. Serían un total de 625.194 euros. Isto sería, bueno, un pouco o que se propón pues, no plan de obras deste ano. Señora Posse, ten unha palabra. Buenas. Me gustaríame realmente que xa que a documentación chegou e, bueno, pois o tempo xusto para poder comprobala, de feito a Comisión Informativa como sin comprobala, o que acaba de ler só temos aquí en documentación. Como isto está grabado e vai haber moita xente que realmente vai estar vendo este pie de pleno, creo que debería de explicar un pouco, pois, por exemplo, imagínese, pavimentación en San Cristóbal, ou en San Salvador, perdón, pois non sei se realmente no medio do lugar, hasta o principio, ao final, onde empeza, onde acaba. Eu creo que debía de explicar un poquinho o plan de obras para que, xa lle digo, a xente que está aí atrás das cámaras, xa que ahora mesmo non temos público, un poquinho que soubera do que iba. É un plan que usted presenta,
Eu sempre dixen que os plans de obras de cada goberno pois, son os que consideran eles que son necesarias, son obras pois, nosos veciños, podemos estar de acordo ou non, pero xa que non temos público e xa que foi, son as condicións que están, digo, se pode desarrollar un poquinho máis o que a obra, porque realmente esa información xa tiñamos aquí. Perdón, dome a palabra. Sí. En primer lugar, decirle que sea o alcalde non lle dá dereito a insultar a nadie. Eu nin son mentireiro, nin son nada do que usted me chamou. En segundo lugar, decirle que en 20 anos de servicio non faltei ninguna vez a ningún pleno, e estou aquí. Únicamente, os plenos que se convocan de forma ilegal. E eso incluye o seu, porque creo que nestes 20 anos ninguén fixe esas atrocidades que vostede está facendo. En 20 anos nunca convocamos... En 20 anos non se convocaron as comisións informativas co pleno xa convocado, nunca, porque é ilegal. As comisións informativas non é unha repetición do pleno. Se non viñamos 5 minutos antes, esas facíamos. E nos aforrábamos 2 días. As comisións informativas son para que nos asuntos que ten que ser debatidos, hai un recurso sobre isto. O Partido Socialista presentou un recurso dicindo que non se pode convocar aos plenos. Non entendo o dictamen, porque o dictamen forma parte da documentación preceptiva e por eso é preceptiva e obrigatoria que ten que estar a disposición dos concejales. Está resuelto pacíficamente na jurisprudencia. Porque senón, facíamos todo agora, en 5 minutos, facíamos a comisión e nos aforrábamos vir outro día. No momento en que eso non está feito así, este pleno é anulable de pleno dereito. 4 anos teño para anular este pleno. É anulable. Por lo tanto, está mal convocado. Pero non é que o diga eu. 20 anos de experiencia dan padecido. E, sobre todo, muchos secretarios de moitos sitios saben que se fai así. Moitos. Outra cousa é que nadie proteste e que nosotros cedamos de nuestros derechos. Se existe aquí esencia, e quero que quede ben claro, señora secretaria, que nosotros manifestamos nuestra protesta, sí, manifestamos nuestra protesta, e, además, lo manifestamos por escrito, que vin a pedir o dictamen da comisión, e non se me facilitou, porque non había dictamen da comisión. Por lo tanto, é unha das documentacións preceptivas para a convocatoria do pleno. Vale, eso é para empezar. O mismo estou esperando, máis alá dos seus descalificativos, que lle resolva sobre a alegación que se presentou, a validez. Presentarei unha alegación tamén a validez dos acuerdos, porque se me notificaron agora os acuerdos. E os acuerdos dese pleno son nulos de pleno dereito. Tendrá que resolver sobre a nulidade dese tema. Usted ou o juzgado, o que prefiera. Vale. Más alá de descalificarme, o que quero son respuestas jurídicas. Da miña vocación de servicio non vai a falar vostede, porque está máis que demostrada. Está demostrada nas eleccións e está demostrada porque levo 20 anos de historia. Non como a vostede, que é un oportunista. Vale. Señora Pose, quero lle corregir, non é o plan de goberno. Este non é o plan de obras do goberno, é o plan de obras do señor David Barbeiro. Nós non participamos, baixo ningún concepto, participamos neste plan de obras. Houve unha primeira reunión que convoquei eu, cos tres portavoces, cosa que vostede debía de facer se quere cambiar o pleno. A Comisión de Portavoces é o órgano competente para consulta. Nin é o bar, que usted está moi acostumbrado a consultar as cousas no bar, nin é no pasillo, nin é no primeiro, nin con José da Diputación, que vostede foi a ver a un tal José da Diputación, non sei o de nome, a José, pois o mellor consulto no bar. Os órganos oficiales se entende a través das comisións que para iso se crean. Usted reuniu a Xunta de Portavoces para consultarnos se debíamos de cambiar ou non ese pleno. Non. Pois iso é o que ten que decir. Más alá de descalificar e de chamar nombres aos demás. Vostede non reuniu nunca a Xunta de Portavoces para preguntar iso. Que é o órgano competente para decidir sobre iso. Vale. Entonces, chame mentireiro, chame que queira. Vale. Pero as cousas son así. Estaba lle dicindo que houve unha primeira reunión convocada a instancias nosas antes do mes de decembro para non andar con presas e poder chegar a un plan de obras consensuado. E o único que dixo é que ele non quería saber nada disso.
que xa lle tocaba o porcentaxe que lle tocaba por votos, que non quería saber nada de eso e que ele iba a facer o que entendera. E nos dixemos, bueno, pois nós tampouco vamos a participar, porque se somos miembros da oposición, a nós nos corresponde exactamente igual que o outro grupo, 42%, e se somos socios de goberno, nos corresponde 50%, cando menos. Como a ninguna das dúas cousas parece convencerme, pois que o faça solo. Claro, facer un plan de obra solo e traer un plan de obra solo aquí, ao pleno, é unha responsabilidade manifiesta, porque calquera dos dous grupos pode votarlle en contra. Más alá de que este ben ou este mal, David Parreira está dispuesto a que o Ayuntamiento de Santa Comba quede sin un plan de obras. É o responsable que pensa que este é un xogo de casino, donde eu veña a ganarlle a alguén. Non lle ganas a ninguén. Mira, o único que se pode decir dun plan de obras, eu dixo, o concejal do Partido Popular, é que fagas o que fagas, tens que facelas un obras do Ayuntamiento. Cousa que non temos moi segura, porque tampouco tivemos a documentación a tempo, e non sei se nin se están siquera dentro do Concello. Hombre, despois, polo demás, é moi excéntrico, porque parece o que é. É dicir, que parece o que é. Cada un retratase no plan de obras que fai. Hai tres obras nada máis neste plan de obras. Se sabedes ler, hai tres obras. Son 800 e pico mil euros, e dos 800 e pico mil euros, o 33%, pois vai a súa casa, para Boa. E o 45% para San Salvador. Pero é que son as cifras. Despois queda 14% para o campo de fútbol, onde acabamos de gastar casi. Non digo que non sean útiles as obras, porque o mellor que se pode decir é que todas as obras van a ser necesarias. Estas e outras. A cuestión diferente é se estamos de acordo con que estas sean as prioridades ou non. Eso xa sería cuestión de política. Uns preferirán uns sitios, outros noutros. O 14% para o campo de fútbol e o 2% para gasto corriente. E despois, curiosamente, mete aí unha partida para arreglar o obradoiro, o que é o tellado do obradoiro del Prego. Vale. Pois, é un gran gestor usted. Desde logo, o tellado falle moitísima falta arreglar, e usted o sabe. Aí concordamos todos, porque está chovendo a mares dentro. Pero a mares. Pero calquer persona, en su sano juicio, sabe que unha obra do pozo, cando menos vai dentro de 2 anos. Eso sendo moi diligente, porque usted ainda ten sin ejecutar o ano pasado. Imagínese. É dicir, que toda a bondade deste plan de obras se centra en que é lo que parece. Usted ven aquí a arreglar os seus asuntos personales. E o plan de obras se fai en base aos seus asuntos e as súas preferencias personales, donde eu vivo primeiro que en ningún sitio. E despois, mis compromisos electorales. É dicir, agora 300.000 non os pavimentados en San Salvador, porque non fui capaz, non fui quen, de solucionar o que realmente San Salvador está demandando. 600 e pico mil euros para a carretera de San Salvador. Usted cree que van a deixar, porque lle dei agora 300.000 euros, que van a cejar en su empeño? San Salvador que ten que ter arreglado é a carretera esa. Neste plan de obras, en vez de andar xuntando aos veciños, como fixo no outro, tiña que traerle a carretera. E todos teríamos que decir, pois sí, San Salvador merece a carretera dos 600.000 euros. En lugar de eso, ahora poñe 300.000 euros e o problema é que o arregle outro. Os 600.000 euros van a seguir demandando e con justicia. Pero como non fui quen de facer nada, unha cortina de fume para quedar ben cos de San Salvador. O mesmo lle diría con os de Fisoa de Esternande e cos demás. É dicir, este é o plan do Concello de Santa Comba. Cando unha persona entra aquí con un solo voto, espera que teña máis dun voto, porque xa lle digo, se se atreve a vir aquí con un solo voto, vostede non está nos seus cabales, nin é unha persona que debamos de ter como representante dun pueblo. Porque usted é un suicida. Usted é un suicida e importa moi pouco os intereses do pueblo. Antes de entrar aquí, vostede ten que chegar aquí con 7 votos para ganar o plan de obras. E o único que gana é o desprecio polo menos destos que están aquí. Porque nos faltou o respeto nada máis entrar. E despois pídenos o voto, supoño. E nos faltou o respeto amenazándonos de que nos iba a votar. Vai a terminar. Pois non, vou a terminar, porque mire... Vai a terminar. É o que propoño, e xa o dixen o Partido Popular, é que non se pode chegar con un plan de obras sin haber sido debatido previamente
dictaminado pola Comisión Informativa, xa lle digo, será anulado en pleno. O que lle propoño é que quede o asunto encima da mesa, porque nós temos dereito a vir aquí e saber do que vamos a falar. Porque, como ben dixeron, a maioría de nós recibiron un plan de obras, que, por certo, eso é así. Chegou o plan de obras, aínda podía ser xente nunha caixa, non o día que se convocou. A xente que o trae non ten culpa ninguna de que sean negligentes aquí. Eles o mismo que lle daban a convocatoria tamén se lle daban o plan de obras aquel día. Digo, eu, e ao pouco tempo de chegar co plan de obras nunha caixa, chegan con outra convocatoria para a Comisión do Goberno. Como se... que xo é, pola mañan chegan con a caixa cos proxectos e pola tarde chegan con outra convocatoria. Isto é un descontrole total. Mitad do personal de vacacións de Navidad. Porque vostede doulle vacacións de Navidad. Vaya terminando. Sí, vaya terminando. E outro non, de traballo de teletraballo. Vaya terminando. Sí, sí, señor, pero palabra. Mitad do personal de vacacións. Claro, como se vai a estar en un sitio que teña algún tipo de orden? O que nos propomos, señores concejales, é deixar este asunto encima da mesa, porque temos dereito, cando menos a verlo, en profundidade. Bueno, pues a explicarlle un pouco das obras para que, bueno, que o podan entender mellor, evidentemente, explícase rápido tamén. A reforma e mellora da coberta e edificación destinada no centro do Obradoiro, que é onde se fan os obradoiros, pois é unha coberta que está en moi mal estado, ahora mismo está metendo, pois, está metendo agua, e cambiar a coberta por unha nova con panel metálico deixala nova completamente, é dicir, demoler a que hai e deixala nova completamente. Pavimentación e sinalización do viario de comunicación do lugar de San Salvador, isto é, desde a ponte de San Salvador, non é a parte que está afectada polo que hai que facer o que as... os sobreanchos, evidentemente, porque estamos pendientes do informe de Aguas de Galicia para poder empezar co proceso de expropiación. Isto sería da ponte de San Salvador hasta a carretera que vai a Grisoas Fernández, sería ese tramo. Recollería desde o que é da ponte hasta a pista que vai a Grisoas Fernández, que sería pois, asfaltado con aglomerado, o que é toda o que é a capa de rodaje que é agora mismo. Non é unha promesa electoral, evidentemente, porque non, nese caso non fixen promesas electorales, senón que é unha necesidade, pois neste caso, para os veciños e veciñas de San Salvador e para as empresas que hai ali. Reforma para a implantación de vestuarios e mellor envolvente nas instalacións do campo municipal do Fontela. Pois mira, sí que se acaban de gastar uns cartos obra importantes nese campo, do cual creo que quedou... Bueno, ahora mismo estáse facendo un informe por unhas deficiencias que ten ese campo, para que a empresa, pois, dé a conta delas, evidentemente, como calquera obra que poda ter os seus problemas, pois ten que responder sobre iso. Pero fixose unha obra importante nese campo, onde ahora tanto os nenos como nenas de Santa Comba van poder facer practicar ese deporte aquí en Santa Comba. E ahora mismo, e sobre todo con isto da pandemia, pois, máis motivado ainda está pois, facer uns vestuarios que realmente estaban de hai moitísimo tempo, están antigos, e facer unha mellora ali, non só do vestuario, senón, como dixen antes, acompañado de unha sala pois, para completar pois, espacios que realmente nos fan falta a nós para que a xente poda practicar deporte ali, como poden ser taekwondo, gimnasio, ou bueno, cousas que realmente ahora mismo... pois sí que temos unha demanda de espacio para poder facer eso. Pavimentación e señalización de viarios dos lugares de Outeiro e Guaña de Abaixo. Outeiro e Guaña de Abaixo, señor Uche, entendo que usted ao mellor non vai moito por alá, porque non suele andar por aí, pero ali hai ao mellor uns 80 veciños que andan por esa carretera. Supoño que eu explicará a usted, senón explicarei eu que non sei cal é o problema de que este a miña casa ali, evidentemente. Hombre, se teño que vivir a Santa Comba para que usted aposte por esa obra, pois eu non me importaría alquilar un piso en Santa Comba, que lle falta carretera, a 80 ou 90 veciños que está aquilo que o invito, que ao mellor nunca fui ali, pero que o invito a que pase por ali, a que vese o estado desa carretera, como outras moitas que hai mal, evidentemente, pero esa ahora mismo está nun estado que é casi intransitable. Bueno, xa digo, xa lle explicará a usted aos veciños e veciñas, tanto do Outeiro como do Guaña, cal é o problema de que este a miña casa ali. Non é... Sigue usted na súa tesitura, seguirá sempre, porque non ten máis círculo co que diría decir sempre o mismo. Xa lle dixen un día que casi, se un día non pode vir, unha gravadora, ao final é o mismo sempre. Entón, é que hasta é cansado ter que contestarlle sempre as mesmas cousas. Non creo que fala sin criterios, volve a faltar a verdade,
volve a faltar a verdade, como a sempre. Vale, cando fala de que sí que se convocou unha reunión de portavoces aquí, cando di, volve a decir o mismo que o ano pasado, por iso digo que usted é como unha pistola de tiro, é dicir, sempre fai o mismo ruido, pero di sempre o mismo. Aquí houve unha reunión de portavoces onde usted evidentemente volve a propoñer, pero usted é como a este da publicidade, sabes que ten o pulpo como animal de compañía e se os outros dous non queremos, pois colle o pulpo e o sogo e marcha para casa. Isto non é máis que un sogo, señor Lucho. En esa reunión, evidentemente, quedamos e propusemos, en ese caso, a señora Pose, que está aquí e pode decir se quere, faláramos de traer unhas propuestas e mirar, de intentar chegar a un consenso, convócanse outras dúas reunións donde o señor Lucha non veu a elas. Entón, a ver, non veña usted aquí querer dar clases de democracia cando non se interesa nin vir a unha reunión, porque ao mellor, como lle dicen na reunión, ao mellor, se usted trae unha alternativa de pos, pois igual, a mí me convencía, e mira, era o que podía vir a pleno, pero non, usted é todo, pois, o sentido da contradición, e se un día A, pois, usted ten que decir B, e se un día B, usted ten que decir A, e vai ser sempre así. Podemos decir o que queiramos, podemos facer, e incluso me atrevo a decir que se lle digo que trae os proxectos usted, que non nos trae, porque se lle din que os trae, pois non nos levo. Entonces, colla o pulpo, vamos, se temos que darlle como animal de compañía, tamén sería moi, moi complicado, eu evidentemente non o vou facer. É cansado contestar ya as súas personal de vacacións, pois cando lle toca, evidentemente, como calquera traballador ten as súas vacacións. Agora mesmo están con teletraballo, agora mesmo non, agora xa están outra vez todos presenciales, estuveron con teletraballo cando a situación do COVID estaba pois, con moitísimos casos, e evidentemente vou sempre a priorizar a saúde das persoas que o traballo. Se usted lle parece que estaban de vacacións, bueno, pois mire, é o seu criterio, bueno, pois a verdade é que deixa nun, bueno, pois realmente aquí que se está gravando, o que pode haber é algún que ao mellor aínda lle poda creer, que non creo que, por suerte, ao mellor non son moitos xa, está desprestigiando moitísimo o empleado público que está facendo teletraballo na casa. Vale, o que pasa é que usted, ao mellor, como se ten que fazer teletraballo, se deita a dormir, pois igual pensa que todos fan como usted, pero os empleados públicos estaban facendo teletraballo na casa. E se isto da pandemia volve a subir, volverán a facer teletraballo. Iso é desde logo. Isto teño moi claro que non vou a permitir baixo ningún concepto que haxa un riesgo, que ainda así o podemos ter, pero minimizálo, sí. Agora, xa digo, debería ratificar e non desprestigiar así o empleado público. Vale. Entonces, bueno, comentamos, se queredes, tamén o que é a reorganización da Rúa Galicia, que aquí sería, pois, o que é tanto as beiras rúas como a capa de rodaje da Rúa Galicia. Reparación asfáltica de viarios do lugar do Couto e contorno da pista polideportiva, pois este é o ramal que hai que pasa por detrás da pista polideportiva e continúa hasta o Lín de Cabaña. É dicir, aí xa se fixo ora de aglomerado, chegou susto ao Couto e queda, pois, ese ramal aí por detrás que está en moi mal estado e faise con en riego. Este sería en riego. Pavimentación e señalización de viarios nos lugares de Esternando e Cotoleira. Pois aquí sería, facemos a San Salvador, a idea era facer a San Salvador desde a ponte a pista que vai a Grisoa e deixamos ese tramo todo que está bastante ben sin asfaltar e arreglamos o que é a Grisoa e máis Cotoleira, o que é o centro do lugar, que é o que realmente está en mal estado. A outra, pois, evidentemente, é unha pista de aldea, non ten moito ancho, pero o que é o asfaltado está bastante ben. Entón, o que se fai é actuar onde está en mal estado, que sería o que é o lugar de Grisoa, onde empeza Grisoa, hasta onde acaba, hasta o linde con Coristanco. Mellora da capa de rodaxe da Rúa Miraflores, que sería con aglomerado a Miraflores. Mellora da capa de rodaxe da Plaza do Mercado, que quedou aí, pois, tamén sin facer, sería todo arredor do que é da Plaza do Mercado, máis o que é os curros, que é hacia o curro, as casiñas ese que hai os estreitos aí, que serían con aglomerado. Pavimentación en Vilar de Abaixo, parroquia da Pereira, que sería donde a Iglesia da Pereira, que xa había un proxecto feito, bueno, non entrar evidentemente no pos naquele momento, pois incluíuse aquí neste. Temos pavimentación de viarios no lugar dos picotos, que sería, o que é o lugar todo dos picotos, sería con aglomerado tamén, aglomerar todo o que é os picotos, tanto o que é o centro do que é a carretera principal que vai aos picotos, como aos gallos todos que ten. Sería deixar todo en aglomerado. Iso sería un pouco a... Se ten unha dúda, lle podo
explicar máis, vamos. Bueno, pues me remito un pouco o que dixen anteriormente. O plan de obras, a verdad que sí, efectivamente, tivemos unha reunión en donde nos habíamos quedado los tres, unha segunda reunión en donde, pues eso, non se concretou nada, e a verdad que eu non sabía se o plan de obras, pues era para nós, o Partido Popular, por suposto que está na oposición, non se consultou nada, usted si nos dixera de si queríamos aportar obras, eu sempre dixen que aportábamos obras, si era en conjunto cos tres, que era o que se había quedado, porque si estamos na oposición e me invitan a un plan de obras, ben, pero o normal é que si estamos na oposición haxa un consenso do goberno e por suposto que o Partido Popular nunca intentará meterse nos problemas que teñan no grupo de goberno, por iso estamos na oposición que non estamos gobernando. Respecto ás obras, se lle dixen antes, me parece moi ben, as obras son todas interesantes, importantes para os veciños, que se usted ha faído na zona onde usted vive, usted sabrá os compromisos que ten, igual que os fai noutro sitio, aí non me meto, como tamén as calles que considera que hai que facer, pois me parece moi ben. Home, quero lle dar en obra buena, gracias a Dios, que di que se fixo unha obra moi importante do campo de fútbol, cando este chegou ao goberno, o que primeiro que pretendían era que non se fixera ese campo de fútbol. Entón, gracias a Dios, entrou razón, e a pesar de que ao principio a súa primeira intención era que o campo de fútbol parece ser que non fora pa diante, pero sei que efectivamente doulle gracias porque era un proxecto deste grupo de goberno que consideraba que era importante e me agrada oírlle ahora mismo que é unha obra importante. O que sí que considero un pouco que dixo o señor Lucha, se usted considera que hai premura en facer algunhas cousas, tanto no tellado do centro de ocupación da zona de multiusos como tamén nos vestuarios, na premura non se consiga a través dun plan de obras, pois que se sabe, entre que se a Diputación aprova, que chega, que se ejecuta, pasan ano e pico. Entón, ao mellor non era este sitio para levar esas dúas obras, e ao mellor era de algunhas formas plantearlas de outra forma, pero bueno, usted fixo este plan de obras, usted é o consecuente de levarlo adiante, e realmente o Partido Popular pois considera que son todas obras para o pobo necesarias. É pouco máis que decir, xa lle digo, eso sí, na premura e na necesidade, non veo que un plan de obras provincial que sea a forma máis rápida para poder ejecutar algo que realmente di usted que é urgente, pero bueno, esa é a súa consideración e pouco máis que decirle. A premura ten a todas, todas as obras ten a súa premura, evidentemente a súa urgencia, é dicir, a carretera de San Salvador ten unha urgencia tremenda, ten que ir nun plan de obras, a carretera de Outeiro Guaña está totalmente destrozada, ten moita premura, habría que arreglarla xa, pero ten que ir nun plan de obras, o Concello non é capaz, non ten a capacidade para poder acometer esas obras. Entón, para iso están estes plans, para poder metelos, como se levan feito durante moitos anos. Entón, bueno, iso evidentemente, cada un ten a súa forma de velo. Cando entrei no goberno, eu quero deixar moi claro, porque iso tendemos sempre a... Bueno, non sei por que a cambiar as cousas. Nunca me opusen... Eu, desde que entrei no goberno, nunca me opusen ao campo de fútbol. Eu, antes de entrar no goberno, dixen que para min había outras prioridades que o campo de fútbol. Pero dunha vez que ese campo de fútbol estaba aprobado, que eses cartos había que gastar ou devolvelos ou gastalos ali no entorno do Fontela, pois había que ejecutar as obras, evidentemente. E ora velas acabadas, e dunha vez que había que gastar os cartos ali, que non se podían levar para outro lado, e se fixo obra, evidentemente, é unha obra pois que sí que van a disfrutar dela, pero desde que estou no goberno, nin nunca me opusen a un arreglo do campo de fútbol. Dicen que había outras prioridades ao mellor antes que o campo de fútbol. Pero, bueno, eu, sempre pratiquei ese deporte tamén, como calquera outro deporte, sei da necesidade tamén que fai falta pois, que haxa unhas boas instalacións no noso concello para que os rapaces podan disfrutar delas. Pero insisto no mismo, non me opusen nunca ao campo de fútbol, senón que no momento en que se fixo que non estaba no goberno, no momento en que, cando se propuso no POS, creía que había outras necesidades, como poden ustedes agora mesmo tamén creer que mellor hai outras necesidades sobre este plan que eu presentei, que por certo, non é un plan de David Barbeira, este é un plan, como ben dixemos en moitas ocasións, este é un plan para os veciños e veciñas de Santa Comba, que non é un plan de David Barbeira, nin de Ucha, nin de María, é dicir, este é un plan para os veciños de Santa Comba. Entón, bueno, respecto a súa decisión de que se non estábamos os tres, pois que non se iban a presentar obras, eu evidentemente estuve esperando para ver se se presentaba algún, evidente, pois demorarse no tempo non podíamos máis porque corríamos o riesgo de que se non había un plan, pois que se pudera quedar sin isto. Agora, bueno, evidentemente, que podamos estar de acordo en todas ou non sei. Eu
Creo que son necesidades moi importantes e creo que é un plan, sobre todo, pois, bastante fácil de cando realmente pois, se aproba, se pode aprobar, bastante fácil de ejecutar, xa que en 800.000 euros o Concello ten que facer unha chega de 25.000, non como do ano pasado, que temos que facer unha chega de 200 e pico mil, que iso sí que vai ser complicado, pois que as arcas do Concello, evidentemente, é moito máis complicado ejecutar esas obras. Pero, bueno, insisto, o señor Ucha o ano pasado valiulle o plan sin dictamen de comisión, sin informe, sin nada, é dicir, trouxo aquí un cartón cheo de planos e con todo o dereito do mundo parece ser que ele pode aprobar un plan, o resto, pois, evidentemente, para evitar un pleno extraordinario, co costo que iso ten para Santa Comba, cheganos a documentación moi xusta de tempo, evidentemente, moi xusta de tempo, facemos a comisión informativa urgente, ten dictamen, e o señor Ucha non lle vale, pois, creo que hai que predicar un pouco o exemplo, non? Se usted o ano pasado fixera as cousas como é debido, porque nos fixémolas, evidentemente, se fixera como é debido, pero usted trae aquí, sácase da manga, sabe, sin dictamen, sin nada, e aproba o seu plan, e agora parece que isto non vale. Eu creo que hai que, antes de falar tamén, hai que pensar un pouco o que se di. Pero, bueno, insisto, usted vai por libre e hai que, bueno, hai que respetalo, polo menos temos que acatalo. Bueno, non sei se quero un segundo turno de palabra. Claro, sí, pois, adiante. Antes de falar, hai que saber do que se fala e non decir calquer rebuzno. Porque dice usted que se presentou sin dictamen porque vostede non nos sometiu a dictamen da comisión informativa. Porque vostede tiña os planos e dictaminou un plan de obras en contra do que presentaba o Partido Socialista. E aí si digo que o presentábamos nós, que non me daba vergonza ninguna a decir que presentamos nós un plan de obras. Igual que vostede, trae agora un plan de obras sin consenso con nada. Porque polo menos con nós non. Nós fixamos unha cousa ben sencilla. Vostede quería facer un plan de obras. Aí o ten. Fixo vostede porque non quiso chegar a ningún acuerdo con nós. E, por ende, tampouco co Partido Popular. Porque quen convoquei a reunión fun eu. Vale? Quen convoquei a reunión fun eu. David Barbeira non convocou ninguna reunión de plan de obras hasta que o Partido Socialista convocou unha reunión da Comisión de Portavoces. Visto que vostede quería facer o plan por libre, pois faga vostede o plan por libre. E cando veña aquí con un solo voto, se pon as consecuencias de ser un kamikaze e que lle podan tumbar o plan de obras. Cando nos viñemos aquí, seguimos a pies juntillas a lei, que, por certo, fala dos dictámenes, eu non ves os dictámenes nin da secretaria nin da cousa ningún. Podrán estar aí no expediente, seguro que sí, non o sei. Vostedes teñen eso? Non. Bueno, pois eu tampouco. Os do ten? Eu tampouco. Estarán escritos en tinta invisible. Pero, bueno, é igual. É igual. É igual. Non nos interesa se tiene ou non tiene dictámenes. Nós seguimos o procedimento que é que cando unha cousa é de urgencia, se vota a urgencia. Non necesita comisión informativa. Vostedes, se un asunto é de urgencia, vota a urgencia. Non fai falta dictamen, se excepciona o dictamen. Para iso está a lei. Cumplimos escrupulosamente que a lei. O señor alcalde non quiso dictaminar e nos tuvemos que someterlo a consideración do pleno. Mire que diferencia. Porque usted chegou a decir, bueno, e si me convén, e si me convencen, pois van variando as obras, o dixo agora. Si que lo tenemos que convencer. Perdón, usted, pero aquí somos maioría os que non estamos. Os que tendrá que convencernos vostede a nós. Porque que eu sepa, nós temos 6 votos e esas personas teñen 6 votos. E si me convencen, o levo. Pero dixo aquí, agora. Ese é a democracia que vostede entende. Que o alcalde soba como se fora un casino e todo para a banca. Si me convencen, o levo. E Juan me convencían. Pois parece que teño un poder de convicción tremendo cando trae un plan de obras. Porque vostede trouxo 5 minutos antes, facéndolle perder o tempo a todo o mundo, cando non tiña nin siquera dictaminado pola comisión, porque a comisión lle había rechazado a urgencia. E trouxe aquí, facendo un pleno e gastando os cartos de todos os veciños que tanto lle doen, e 5 minutos despois viña un plan de obras con viabilidade. Viabilidade, con 6 votos, con viabilidade. E usted traía un aborto con un solo voto. E presentou unha batalla, como se isto fora un couso de xogo de casino. Vostede falta o respeto aos veciños constantemente. Trae un plan de obras así, con un solo concejal, cando xa había un plan de obras que estaba consensuado, que as obras habían falado co Partido Popular, habían dito unhas obras e se meteron no plan de obras. Mire que difícil é. Porque as obras
todas van a ser en beneficio dos veciños, incluso as que usted faja de lado da súa casa. E cando fai afirmacións gratuitas, polo menos infórmese algo. Como que non conozco a Outeiro? Antes de que usted nacera, a miña familia xa estaba ali. Miña bisabuela veu dali, Outeiro, se usted non o sabe. Pois debía de saber, antes de falar así, sacar a lengua a pacer. Conozco a Outeiro, e sei perfectamente que é onde vostede vive, e sei que precisamente por eso vai a facer ali as obras. Permíteme que pense que é polo do Google Maps. Vostede xa fala cando quer, xa me corta a palabra cando lle dá a gana. Faga o favor e déxeme. Polo Google Maps, son 300 e pico mil euros son o 33%. 200 e pico mil euros son o 33% do plan de obras ali, e o 45% en San Salvador. E todo o demás que ligo aquí é agua de borrajas, porque se chama complementar. E a mitad desas obras non van nunca. E é tema aquí que vean unha brillante idea. Válgame el Señor, válgame el Señor, que brillante idea. A mesma obra que había proposto María para urbanizar e humanizar Santa Comba vai e se la apropia como se fuera unha idea original. Caiu da burra, veu ali unha revelación divina e dixenlle, tens que facer a Rúa Galicia, porque alguén lle había sugerido antes en sus proxectos que vostedes presentaron o proxecto de humanización, donde contemplaban esa rúa. Baja en el cielo. Ni siquiera esa idea era original. Bueno, trae o tema de arreglar os vestuarios. Falle moi boa fala. En vez de haber picado, os outros tiñan que ter arreglados esos. E podíamos haber tido feito saco o dinheiro do concepto. Vale. E o podíamos facer que a nosa brigada de obras e facelo ben. Non como vais facer no proxecto, que non sirve para finalidade, porque destrozo o que hai e depois quedamos con dos vestuarios menos que temos agora, que van cambiar os árbitros no coche. Venga, por favor. É dicir, habría que facelo e había que facer ben os proxectos. Non está ben feito, non os entender. Sentidiño, vamos a cambiar o teito ao obradoiro dentro de 2 anos. Pero tiramos 20.000 euros na cantina de fondos propios agora a mí, na cantina dos Allas que non lle chovía dentro. Non digo que non se deba de facer. Pero en vez de estar arreglando en ese momento os fondos propios do concello o obradoiro que chova a mares, estábamos arreglando a cantina dos Allas. Todo eso para quedar ben na inauguración. E a todo meter que demos un pouco de vergonza. Que a obra a media acabar, o menos mal, a Dios gracias, hai que decir que ese día non choviu. Porque se chove como está chovendo agora, aquilo é unha piscina, amigo. E o noso campo nunca tuve ese problema. Drenaba perfectamente. Agora hai que ir con botas, con 2 dedos de agua por todas as partes. E combina calquera que vaya ali aquí o vese. Ese é o resultado da súa... E iso non é culpa do proxecto, é culpa de la inexecución. E a inexecución do proxecto. Se o proxecto se fixera nas condicións que estaba, vaites que vaites. Pero empezou por sacarle cousas de color bien, pero non flota, como o submarino. De color bien, pero non flota. Ou flota demasiado, porque hai demasiada agua no campo agora. Vale. Calquera pode ver ali que a brigada de obras tuvo para a inauguración unha semana rematada daquelas cousas que os que xa habían feito o campo cobrar. As porterías, ou que as redes para balóns que estaban, esas apomos, non, que non foi no proxecto, pero no proxecto estaba. O cierre perimetral todo, ese aproveitou o que estaba, pero no proxecto estaba novo. O fontanero estuvo arreglando a fontanería dali, porque ya deixaron que a chave cortada porque estaba perdendo e non abrir. Pero eso está bien. Vale. Eso quedou moi ben. Os veciños teñen todos unha obra que poden estar orgullosos de por vida. Entende? As súas prioridades están claras. Usted se retrata neste plan de obras e depois, para descargar conciencia, se dice, vou a citar aí, pero mire, o ano pasado coincidía con casi todas as obras, porque claro, como había copiado os proxectos por nós, pois coincidíamos, e dice, é unha pena porque casi coincidíamos nas obras, que pena. Fixo así, daquela maneira e correndo. E coincidíamos. Pero as prioridades, como usted ben dixo, é que agora que estou no goberno, cambiar gafas e xa vexo de cerca. O que antes non valía, como era o campo de fútbol, agora vale. E ademais é unha obra espectacular. Hombre, resulta que todos van en dirección contraria, menos usted que cambiou de criterio.
Pero agora vai a facer exactamente o mismo. Resulta que todas as obras que usted propón son as millores e as necesarias, sin ter en conta as necesidades dos veciños que están representados mayoritariamente aquí, porque usted representa que el 0,04, 0,7%, porque eso foi a representatividade que vostede tuvo. Ou é que agora se elegiu vostede en la boca muerta del pueblo? Usted fala por todo o pueblo. Es que somos cargos representativos. E a nosotros se nos ha pesado, medido e evaluado en lo que valemos, non lo que decimos que valemos, que usted é argentino. E sin faltar os argentinos. Pero é así. Usted dice que vale mucho, muchísimo, muchísimo, pero tiene 0,7% de los votos. Y los demás representamos, somos representativos en nuestro porcentaje. Y usted no nos quiso ni respetar nuestro porcentaje, ni al de la oposición, ni al del socio de gobierno, que dice, tráteme usted como si fuera de la oposición. En lugar de eso, ven aquí con un plan de obras que pretende que el pleno tenga compasión, se apiade por el bien de los vecinos y que se le pase el plan de obras. Un plan de obras que demuestra que en la última instancia usted ha venido a arreglar lo suyo, que hay de lo mío. Y por si las moscas, que no sean con disimulos, sea directamente para donde nací yo. Porque que observa, y usted fue allí a darle a cara a los vecinos, os vecinos de Guisande, diciendo que sí, que lle parecía moi útil o que eles propuñan, pero non só lle parecía útil, é que estos además traían proxectos, ou polo menos unhas memorias valoradas. É dicir, está aí a senda para chegar a nosa depuradora, que é unha obra que lle beneficia aos vecinos de Guisande, pero tamén ao Concello enormemente, e que é útil para todos os vecinos do núcleo urbano, que teñen un paseo para por onde ir. Pois non. Vostede fixo plan de obras e non a metiu. Que lle impediu? Impedimos o nos. Non, usted ve como moito máis útil reasfaltar lo reasfaltado. Por que? Reasfaltar o ya reasfaltado queda moito margen de maniobra. Muchísimo. Se hai que construir a cousa, aumentamos a estructura. Non, reasfaltamos lo ya reasfaltado. Porque, ao fin e ao cabo, non quedamos en mellor condición que quedamos a mesma que tiñamos. Carreteras xa sabía. Entende? E o que hai que facer é un mantenimiento ás carreteras. E, desde logo, hai que establecer as prioridades no Concello. Pero, xa lle digo, prioridades, yo primero, e despois vos, si queredes. Porque, cando nos sentamos aquí para falar de prioridades, nosotros nos cogimos el escatérgolis. El escatérgolis y el pulpo como animal de compañía marchó usted con él. Y como no había posibilidad de acuerdo, pues yo no voy a discutir ni con usted ni con nadie. Trae usted un plan de obras, veremos qué buenas ideas tengo. Porque claro, dice, ¿y los vecinos de Boaña? Pues no, los vecinos de Boaña, te explico yo, Sí, no tengo problema ninguno. ¿Sabe por qué? Porque los vecinos de Fontecada quedan sin agua. E usted tamén vai ter que explicar a Fontecada. É que a mí me llame mellor no barro de Boaña, sabes? Pero Fontecada o ano pasado traía como proxecto. Porque nos había visto nos que nós tamén traíamos Fontecada para levar de agua. Estábamos nos servicios básicos, en dotar de servicios de primeira necesidade a todos os sitios. Que dice Fontecada, o ano pasado era Fontecada, pero este ano sería outro sitio. Entonces, que ten que facer o Concello? Primeiro, urgente. Pois, agora vai ali, xa lle convino, e dille ali, os veciños de Fontecada, mira, non me parece tan boa idea como o ano pasado, o de levar o proxecto de tal. E non me parece tan boa idea, sabes por qué? Porque así volvo a pagar os proxectos. Vai a terminar. Non, xa termino. Porque así volvo a pagar os proxectos. E esos proxectos están feitos, chico. Pero aquí temos un técnico municipal e despois ten dúas ou tres empresas facturándonos en A, B ou C. Porque os proxectos pasámonos por fora. Que lle pagan B, usted diz? Non, usted dirá. Pensei que lle pagaban a este B, era para que isto estar en ata. Porque vostede é quen contratou, non é? Pensei que estaba cobrando este B.
É que, claro, perdone, como está tan acostumbrado a manejar esa terminología, é comprensible. Sí, sí. É comprensible porque vostede... Ten moita facilidade de palabra aí. No, aí, no. Aí deféndese ben. No, si, hombre, si usted xa sabe o que vou a decir, non ten problema ningún. Vai a terminar. Porque vostede, como xa sabe, que eu son un autor... Vai a terminando, señor Ucho. E a tonadilla é a mesma. Vai a terminar porque eso non aporta nada. No, termine esa, senón quítolle a palabra. Sí. Aporta o que ti dís. Sí. Bueno, vale. Eu reitero o que vos dicen. Propomos deixar encima da mesa. Esa tomaremos unha decisión no seu momento. Cando teñamos a documentación. Porque, desde logo, o noso grupo para vir aquí tomar unha decisión sin ter a documentación e non poder estudiar si que donde van as obras, como é debido. O único que sabemos disto é obras para a súa casa e dispoñer un montón de obras que contén de la pedrea, muchas, si pode ser muchísimas, más que las que se poden facer en dúas filas, para decir, ah, eu lo vago, pero... Acabo, señor Echa, acabo su turno de palabra. Sí, pido eu... Vale, sí, un momento. 20.000 euros na cantina. Falso, outra mentira. É dicir, bueno, o que pasa é que non me interrumpa para nada. 20.000 euros na cantina, falso, pero bueno, é outra máis, é dicir, é imposible contálas todas porque o único que fai é contar unha mentira detrás da outra. Que o campo ten uns problemas que a poza, acabo de dicir eu hai un pouco, é dicir, como calquera obra que pode ter un defecto, evidentemente o director de obra está facendo un informe para solucionálo. Pero bueno, se usted, pois, reitero, é dicir, insisto no mismo, é dicir, é como unha radio, é dicir, sempre a mesma canción, estamos sempre no mismo, pero bueno. Está claro que xa se está mirando, porque sí que é verdade que hai un defecto, está se mirando. Que nos fixemos traballos que lle pertencían á empresa? Falso, outra vez falso. É usted sabio perfectamente, pero bueno, usted para predicar e dicir mentiras, a verdade que é bastante inteligente. E despois, se son como os argentinos, oye, pois, cal é o problema? Digo, cal é o problema, home? Digo, máis que nada para que o sepan os argentinos, hombre. O mellor igual... Non, entonces... eso non é falso, tontería. Entonces, mira, creo que non merece a pena, como digo, non merece a pena nin contestar a maioría das cousas. E cando fala de B, se de A, se eso, pois sí, debe ter usted moita experiencia, e menos mal que botou pouco tempo na alcaldía, porque o pouco tempo que botou parece que ten moita experiencia deso. E, bueno, espero que non nas clases, pois que non lle dé moitas clases desas aos chavales, e que non sepan tanto como sabe usted, non, sobre eses temas. Ou polo que, polo menos, aparenta que sabe. Señora Pose, ten... turno de palabra. Sí, antes quería seguir, o que pasa que me contestou o campo de fútbol, pensei que iba a seguir deixar falando. Nada, máis que nada, volvo a contestar do campo de fútbol que usted mismo está reconocendo. Claro, como esos cartas tiñen que ir para o campo de fútbol, non pode ir por outra cousa, xa sirve o campo de fútbol. Se non usted mismo está reconocendo que o campo de fútbol non se faría se esos cartas poderan ir para outro sitio. Entonces, non é tan importante para que sea. E a verdad, que a carretera de Outeiro que é moi importante, sí, como tamén para cada veciño de cada lugar é moi importante a da súa. Bueno, se usted quere facer na súa casa, fai ben que está no seu dereito, pero ese é o seu plan. Respecto ao plan complementario, o único que lle quería decir, é máis o que acaba de decir, que este é un plan moi bon, donde só hai que poñer pois 25.000 euros para 800, home, no plan que se executou, donde non se chegaron a poñer 200.000 euros. A verdad que sí que se puseron máis de 25.000, ora que sí, sobre 1.700.000 euros que se executou. Non falei do que se executou, falei do que está por executar. Do que está por executar? Do que está por executar, o que se aprobou o ano pasado polo grupo do Partido Socialista, correcto. Vale, pois aí esa era unha puntualización que iría facer. Non falei do que se executou, dese non nombrei para nada. Que non eran 200.000 euros en eso, e ademais... Ahora mismo, así de memoria, non o sei. Estou falando do que se está mirando agora, perdona que te interrumpa, pero do que se está mirando agora para ejecutar esas obras que se aprobaron o ano pasado, é donde o Concello ten que facer unha chega moi, moi importante. Pero non era do que se ejecutou. E despois queria falar un pouco do complementario, que moitas veces estes complementarios a veces non se chegan a facer. Unha, porque tal e como se contratou este último plan, non houve baixas. Non houve baixas, non vai a quedar cartos para poder facer todas estas plans complementarios. Estes plans complementarios, a parte da chega complementaria que daba moitas veces a Diputación, podíanse ejecutar gracias ás baixas que se conseguían nas obras. Tal ese como se ejecutou o último proxecto que se fixo do post-2019, aí non se conseguiron obras, non se conseguiron baixas, porque os tendo lle interesou, entonces está claro que estas obras non se van a ejecutar moitas delas. E moitas delas, como decía o señor Ucha, pois era realmente plan que tiña o Partido Popular, porque iso hai un proxecto de urbanización en donde, por exemplo, é o que vexo eu, que estes presupuestos non son moi reales
porque teño aquí ahora mismo un precio de a obra da ejecución do que sería a reurbanización da calle Galicia, en donde incluso meténdolle luz, dice que 1.500 euros de luz, iban a gastar 185.000 euros, cando así se gastan 270.000 euros. O sea que estou vendo que estes proxectos, aparte de que non se van a ejecutar, están moi por encima da realidad. E despois, sí, a verdad, pois a Rúa Mía Flores, a Plaza do Mercado, precisamente se había deixado, non en aglomerado, porque a pretensión era de recuperar a zona bella de Santa Comba e utilizar materiales máis nobres. Pero, bueno, esa é a súa pretensión e benvido sea. O que é unha pena que, tal e como se están levando aquí todo o sistema de contratación, este plan de complementario nunca vai ser unha realidade, como dicía o señor Lucha. Eu creo que sí que a maior parte del sí vai a poder ser ejecutado, pero hai que... Eso será bo para todos. Pero si sigue catónica destas últimas contratacións... Será para todos. Depois, o que me comenta dese proxecto, evidentemente, buscarei o proxecto ese para ver que diferencia hai entre... Era unha valoración, o proxecto non se chegou... Bueno, pero unha valoración... Son valoracións que tiñamos, porque precisamente, antes de facer un proxecto, tens que facer unha valoración e os proxectos tens que pagalos. Sí, pero... Pero unha valoración técnica, evidentemente, ven todo por capítulos, é dicir, sabemos que era o que se iba a ejecutar aí. Entón, compararémola e miraremos se realmente a diferencia está porque ten outro tipo de instalacións ou non. E iso sí, eu farei chegar porque... Constame de que estes proxectos van con uns precios moito máis baixos que había noutros proxectos que había aí feitos antes, pero moitísimo máis baixos, e iso comprobase nas partidas todas que hai, é dicir, partidas de aglomerado que podían estar a 8 euros, ahora están a 5 nos proxectos. Entón, pero bueno, insisto, teño que velo, pero non vou a debatir de algo que desconozo. Entón, se o comprobarei, pero bueno, se está aí, se non está aí esa memoria, me pode pasar usted, pois agradezo yo tamén, para comparálo. No, material quedou todo no Concello, eh? Que teño son copias, o sea, que isto ten que estar no Concello. Sí. Eu teño copias originales, ninguno, o sea, que documentación... María Pose non levou paseo a casa, porque non era documentación de María Pose. Era documentación do Concello de Santa Comba e hostia ten aí. Estas son copias, o sea, Non dudo siquiera, vamos, non... para nada. Bueno, pasamos a votar, entonces. A votar, deixalo encima da mesa. Entendo, porque sea proposta do Partido Socialista e ten que ser votada. Pues vamos a votar entonces para deixarlo sobre a mesa. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda sobre a mesa. Bien. Pasamos entonces ao... Vamos pasar o que é a aprobación do POS adicional 1/2021 para o financiamento de gastos sociales extraordinarios POS más adicional. Isto hai que votar a inclusión na orden do día, porque non saliu no dictamen, non se debatiu, non saliu adiante a urgencia. Entón, se queredes comentar algo, xa pasamos a votarlo directamente primeiro a... Sí. Sí. Señora Pose. No, nada que... Señor alcalde, se non lle pasou a urgencia na comisión informativa, lógicamente, non se carecería de sentido que lle pasase a urgencia. Porque o feito de que non pasase a urgencia sería porque usted non dou a documentación no tempo e no plazo que debería de dar para vir ao pleno. Eu creo que había tempo máis que suficiente para facelo. Cando remata o plazo para entregar o plan de obras do Concello? Cando remata? O 5 de febreiro, me parece. Se non me equivoco, creo que é en febreiro. É dicir, había tempo de non convocar o urgente e de facer as convocatorias do pleno como tiña que facelas. Pero vostede quere pisar os direitos da oposición, que a oposición veña cabreada aos plenos, ou os compañeros de goberno que digan, claro, xa sei que usted o que quere que nos digamos que tal, que Pascual, mire, faga as cousas como é debido. Se vostede tiver as cousas feitas como é debido, nós non aplazamos estas cousas. Porque, o mesmo que llevamos a decir no pleno que faga para aprobar o plan de obras, yo decíamos agora, non estamos xogando a dilatar, sin dir, sabemos que vai a volver aquí, ou é que somos todos tontos. Quere gastar un dinheiro do Concello e que teñamos que vir outro día aquí? Esa é a pregunta. Porque o problema é que vostede non respetou os plazos que tiña que facer para vir cas cousas. Agora ten que andar pedindo que lle voten, por favor. E o que lle digo é que fai un ridículo soberano.
Unha persona con un solo voto que veña a impor a súa voluntad non é democracia. Si este plan de obra sale adiante, sale pola generosidade dos que se sentan aquí e para maior desgracia pola súa arrogancia, pola súa soberbia. Porque vostede non pode decir que ganou nada aquí. O que podemos decir é que entre todos, si o deixamos pasar, si o deixamos pasar, evitamos que un tolo perdera o diñeiro do Concello de Santa Comba. Ese é o que vai a pasar. E tamén lle digo, eso tendrá as súas consecuencias e en breve. Porque unha persona que actúa así no Concello non pode estar sentado de alcalde. Esa obligación súa é chegar a consensos con quen sea. Porque se non lle gusta os que estamos aquí, ten que falar con aqueles que están ali. É que ben sencillo, vostede chega aquí cos votos de 7 personas e o seu, o sea, de 6 personas máis o seu. Que é o que ten que facer cando ten que traer un plan de obras? Conseguir que sea un plan de obras inclusivo e que sea o máximo posible para todos os veciños. Non a súa voluntad e imporlle aos demás. Ese é o que lle estou dicindo. Señor Ucha, mire, vamos a... Sí, no porque se non se vota a urgencia non ten falta de usted estar aquí dándonos outra vez un catecismo que é o mismo de antes. Entón, vamos votar a inclusión do punto e se queda fora do punto, pois non vou a seguir deixándolle dar o palique porque non vale para nada. Entón, vamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Pasamos a parte das mocións. Temos unha aquí que presentou o Partido Popular, o 19 de Xaneiro. Empezamos por esta... Votamos a urgencia primeiro. Eu entendo que non se debe de votar a urgencia e así o ven dicindo porque foi presentada de forma e nós temos conocimiento da moción, polo tanto esta para min sería unha moción ordinaria e xa debería de vir incluída no punto do orden do día, porque non podemos estar ao albur de que non votemos a urgencia dunha cousa que foi presentada con tempo suficiente. Así o fixemos nos últimos anos hasta que alguén lle doa a gana de empezar a facer as cousas como quiso. Non se preocupa, me xole levantar a man, tampouco lle vai a doer o brazo. Pero non levantar a man é unha cousa que é innecesaria. Vamos a votar a urgencia. Votos a favor? Señora Pose, ten... Bueno, como xa lle fixen chegar, hai algún párrafo que me vou a resumir un poquinho. Xa conocemos. O Grupo Municipal do Concello de Santa Comba, de acordo co disposto no régimen de organización, funcionamento e régimen jurídico das entidades locales, trae esta moción ao Pleno Municipal no día de hoxe. No artículo 156 da Constitución Española garante a autonomía financiera das comunidades autónomas para o desenvolvemento e execución das súas competencias de acordo cos principios de coordinación coa facenda estatal e de solidaridade entre todos os españoles. A autonomía financiera materialízase a través dos propios impostos ou tasas, así como a través dos impostos cedidos total ou parcialmente polo Estado. A Lei Orgánica de Financiamiento das Comunidades Autónomas establece un abano de competencias en materia tributaria para os principales tributos. Así, en Galicia, ao igual que nas restantes comunidades autónomas, desenvolveuse de acordo coa Constitución o Estatuto de Autonomía e as súas políticas fiscais. E a Xunta de Galicia, nestes últimos anos, exerceu esta autonomía fiscal a través dunha baixada responsable dos impostos, rebaixas que tiveron como finalidade favorecer as clases medias, así como as menos favorecidas, ademais de apoiar os sectores estratégicos da economía de Galicia como o agrario. Entre estas baixadas, por exemplo, incluse a baixada do IRPF, aprobada nos anos 2014 e 2016, ou a práctica e eliminación do imposto de sucesións. Tamén se puseron en marcha reduccións fiscais selectivas, a eliminación do imposto de transmisións, ou tamén incrementaronse asimismo tamén as deduccións por nacimento dos fillos no IRPF, liberando tamén o complemento do pago do imposto de transmisións nas compras e ventas de terrenos rústicos, así como deduccións fiscais do IRPF para impulsar o I+D+I. Todas estas medidas permitiron estimular
a economía en momentos de crise económica. En Galicia están a ter especial incidencia social as exencións introducidas no imposto de sucesións en relación coa tramitación sucesoria, así para que, desta forma, 135.000 galegos e galegas recibiran bens por transmisión sucesoria en vida desde o ano 2016 hasta outubro de 2020. Así é todo, o actual Goberno de coalición do PSOE con Podemos está tratando de deturpar o noso dereito civil e a nosa autonomía fiscal mediante a introdución do proxecto de lei de medidas de prevención e lucha contra o fraude fiscal, actualmente en tramitación do Congreso dun artículo que modifica a lei do IRPF para castigar, elevando a tributación do IRPF, as vendas destes bens heredados en vida dos causantes, xeralmente pais ou avós, cando a venda se produza antes do fallecimento dos causantes. Esta norma de aprobarse produciría unha evidente discriminación ou restringir a capacidade de disposición dos heredeiros en vida. Desvirtúa novamente a natureza dos pactos sucesorios contemplados no Dereito Civil de Galicia e xera unha grave incertidumbre xurídica ao non preverse ningún réxime transitorio e afecta, por todo, elo gravemente a autonomía de Galicia, tanto no que atinse ao desenvolvemento do seu propio Dereito Civil como exercicio de autonomía financiera por parte da comunidade autónoma. Asimismo, outra modificación legislativa como a promovida por Esquerra Republicana na tramitación dos recentes orzamentos xerais do Estado na que se ataca a autonomía financiera das comunidades autónomas tamén debe contar con o noso rexeitamento. En definitiva, debemos continuar con esta senda mantendo o noso povo autogobernado e garantindo a nosa autonomía financiera para que Galicia siga entre as comunidades autónomas cun menor presión fiscal para os seus cidadanos e empresas, que continue que rebaixas selectivas de impostos que permitan axudar a quen máis o necesite e, con todo elo, poidamos dinamizar a nosa economía e crear postos de traballo. Por exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Santa Comba presente a seguinte proposta de acordos. Un, instar o Goberno Central a que respecte a autonomía financiera e a capacidade normativa en materia tributaria que a Constitución, o Estatuto de Autonomía e as leis recoñecen a Galicia. En segundo punto, a proposta do acordo que se trae é instar o Goberno Central a que os acordos que se adoten en ámbito de que afecten a capacidade financiera de Galicia sexan tomados no marco do Consello da Política Fiscal e Financiera, órgano multilateral no que están representados todas as comunidades autónomas e da Comisión Mixta de Transferencias de Estado, Comunidade Autónoma de Galicia. E, por último, instar os grupos parlamentarios no Congreso dos Diputados e do Senado a que na nova tramitación parlamentaria do proxecto de lei de medidas de prevención e lucha contra o fraude fiscal, actualmente no Congreso, se proceda a supresión deste artículo que reforma a Lei 35/2006 de Impostos sobre a Renta das Personas Físicas para introducir a ficción legal consistente en declarar como comportamento fraudulento que non admite prova en contrario toda a venda dos bens recibidos a través dos pactos sucesorios en vida regulado no Dereito Civil de Galicia, por tratarse dunha clara e justificada vulneración da autonomía competencial e financiera da Comunidade Autónoma de Galicia e do principio de lealtade institucional que debe presidir a relación entre as Administracións Xerais do Estado e a Comunidade Autónoma de Galicia. Santa Comba, 17 de enero, que foi cando se presentou. Eu vou reservar a ver que dice o señor alcalde. Pues mire, o señor alcalde evidentemente vai apoiar esta moción. Gracias por preocuparse polo que quero dicir. Entón, agora dou o seu turno de palabra se quer dicir algo, e senón sí, pasamos a votala. Non se preocupe. Pois, este vai apoiar porque non entendiu nada, seguro. Máis ou menos o que entendiu usted, máis ou menos, Bueno, máis ou menos. Un pouquinho máis, pero eu... Siga, por favor, se non quito o turno de palabra. Siga, se non quito o turno de palabra. É que estou falando. Por favor. No turno de palabra estou falando, se me deixa falar, se non será, ten interés o que eu lle vaya a decir. Eso mesmo, se queres está a porta aberta, non hai problema. Non, sigo eu. A mellor tampouco merece interés o que eu lle diga. Digo que no mismo plano non estaba, porque cando menos eu algo deste tema sei, porque aparte de eso collen como especialidade Dereito Civil e Agrario Foral de Galicia. Vale. Por lo tanto, algo fixen. Algo fixen. Éramos poucos, na miña facultad collemos dous. Xa lle digo, tampouco merece moito interés a xente este tema, porque a xente collía Medicina Legal, collía outras cousas, e eu collen Dereito Agrario Foral Galego. O que quero decir con isto... que é unha asadía, además é unha chulería que se compare comigo. Porque vostede desto, de obra que yo... Se sigue por aí, quito a palabra. Non aviso máis. Quito a palabra. De obra, vale, empece co da moción e senón quito a palabra. Pero que estou falando. Vale, pois pues venga, dé allí. Pois vostede o que dixo.
Pero que tenga clara ali tamén, con todos os meus respetos, é que este non é o foro adecuado. Nos aquí non somos o Tribunal Constitucional. Se hai algún problema de inconstitucionalidade que se lle pisan as autonomías, o que hai que facer é un recurso de constitucionalidade para que se manteña as autonomías nos temas forales. Desde logo, nós temos un delito foral e iso é unha das cousas que nos garantiza que se nos aplica o delito civil de Galicia. Por feito de ser galegos, podemos optar entre estos pactos sucesorios da herencia en vida. O vitalicio, as apartacións, son institucións históricas que teñen a garantía de que están recollidas no noso Código Civil de Dereito Galego. Por lo tanto, eso queda fora de toda a discusión. Digo, e digo con toda a miña boa intención, que esta moción está preparada para outros foros, donde, efectivamente, isto teñan que debatilo no Parlamento Español ou no Parlamento Galego, porque é íntegramente da súa competencia. Non estou nin a favor nin en contra. Desde logo, o que estou sempre a favor da autonomía de cada territorio. Pero eso non é que este eu, é que estamos todos, porque todos estamos baixo un mismo paraguas que a Constitución que se fixo o reparto de competencias. Se en algún momento se pisotea os dereitos históricos das comunidades, hai que recurrir a todo o que sea posible. E existe o mecanismo previsto especificamente para iso. Unha son os dos conflitos de competencias que resolve o Tribunal Constitucional. É o que hai que facer. Desde logo, o que nos digamos aquí, pois non ten relevancia. Nin era a nosa competencia e tampouco era a nosa incumbencia. Aunque nos afecta dunha maneira que tienen que resolverlo en outros foros. Entón, as mocións deben ser un pouco máis acaídas para aquí. Por exemplo, é acaído para aquí tratar o tema da transferencia do Centro de Salud para a Xunta de Galicia. Eso sí é acaído para aquí, porque eso sí que temos competencia nós para tratar e decir que hai que dar as competencias a quen as ten. Quen as ten? A Consellería de Sanidade. Pois habrá que transferirlle o Centro Médico a Consellería de Sanidade. Quen dice eso, quer decir que incluso temos que podríamos decir que non son propiamente da nosa competencia si son da nosa incumbencia. Este non, na miña opinión non. Por lo tanto, nos non vamos a facer outra cosa máis que asternos no tema este. Bueno, solo decirlle que cada vez que intenta desprestigiarme ou faltarme o respeto, que sepa, porque non me interrompa, que sepa que yo está faltando a moitos dos seus compañeros tamén. Entonces, sea un pouco educado, sea un pouco respetuoso. Respetuoso, ten que ser por ser. Para comparar. Non sea tan amargado, sabes? Intente ser... Non pode decir que a súa opinión pesa como a miña cando vostede non ten idea do que está falando. Eres... E se nota bastante. Sí, e se nota bastante que non ten idea. Entonces, que estás faltando o respeto. Me está chamando a mí ignorante. Estás faltando o respeto aos seus compañeiros. E se me está chamando ignorante, sí que me sinto no, eso, comigo. Eso, non se compare comigo. O mellor entende... Dios, no. Bueno, pues por eso te digo, non creo se compare aquí vostede que me faltou respeto. Ninguén desearía compararse con usted, pero bueno. Vamos pasar a votar entonces. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Se hai mocións do... Si, hai mocións. Nos traemos unha moción. E esta si é de urgencia, porque os compañeros non as conocen. Ve cal é a diferencia entre unha moción de urgencia e outra que non é de urgencia. A de urgencia non é conocida polo... E usted non podía haberla incluído. Pero a outra vez a pude incluir. Nadie lle dixo que non a incluía. Vou llegar a vostedes primeiro. Podenos pasar a nos unha copia? Sí, pode que tenga unha copia, non, vou lle dar o original. Quere usted unha copia tamén? Sí.
vamos... Vamos a votar a urgencia, entonces. Sí. ¿Votos a favor? Todo. La palabra del señor Che. Sí, mire, esta é a moción. Eu non vou intentar aburrilos lendo a moción. E será, por supuesto, que vostedes son capaces de facer o que hoxe vou a facer. Vou ya a resumir, que é moito mellor. Entre as competencias dos ayuntamientos, ou as competencias dos ayuntamientos, están reguladas por a lei de bases de régimen local. Aí dice o que ten que facer o ayuntamiento e que é servicio prioritario e que non é servicio prioritario. E o artículo 26.1 establece todo aquilo que ten que facer o Concello. E unha das cousas que ten carácter obrigatorio para o Concello é o abastecimento de augas. Hai moitos sitios que está fácil de facer o abastecimento de augas, como é o caso de Grisoa, e que agora mesmo están nun conflito difícil de resolver, e todo é por falta de auga. Ese conflito, se queren resolvelo ou non resolvelo, eso é asunto deles. Pero a obligación do Concello é levarlle auga. Igual que llevamos a outros sitios que non teñen ese conflito. A Pereira, bueno, os de Fontecada quedan castigados porque vostede non quiso levarlle auga. Vai a día agora, explique yo tamén. Porque os de Grisoa teñen un problema e o que é o peor é que ese problema podría ser un problema deles, pero convertirse nun problema do Concello. Porque o Concello, que eu sepa, estuvo levando auga co camión durante bastante tempo. Non sei canto tempo, pero moitos viaxes de auga e durante bastante tempo. E agora decidiu o Concello, decidiu que non iban a máis auga. Claro, que iban a pagar xustos por pecadores. Porque hai xente, sí, está nos decretos, dispois pode dar a cabeza o que queda, está nos decretos e está combinando a xente que non se lle leva máis auga. Cando eso non é unha cousa facultativa que nós podamos deixar de facer. Non sin analizar caso por caso. Hai xente que non ten nin trator nin forma humana de levar de auga. Está no medio desa guerra fratricida e está nunha situación onde a nosa obligación é que ningún veciño estea privado dun ben esencial como ese. Cando nós temos por obligación levar de auga. Non podemos tirar os balóns fora. Hasta o último céntimo de nuestro presupuesto está supeditada as obligacións que figuran no artículo 26. Calquer persona podría impugnar os orzamentos. De feito, eu mismo fixen. Eleveino o tribunal, o valedor do povo. E o valedor do povo resolviu a noso favor. E houve que modificar os orzamentos. Porque as nosas obligacións son as que temos que cubrir primeiro cos fondos municipales. Non podemos andar facendo outras cousas que non sean esas que están no artículo 26. Cando as teñas cubertas, podrás facer outras cousas. Entón, existe un asunto que o que pide é que se aprobe a ampliación da rede de distribución de augas municipales. Con isto mesmo se aseguiñera hai un ano para facer aquí, ou por aí, máis ou menos, un ano. E levarle a auga aos núcleos de Grisoa e Armando. Cantos esforzos habrían aforrado se se fixeran naquele momento? Porque, polo menos, apagarías un pouco o lume. Se queren matarse ou non se levan ben, iso é asunto deles. Pero a obligación non é levar de auga a estes veciños, igual cos demás. Non dicimos só a estes. A estes porque teñen agora unha demanda que vostede lle quere cortar o servicio que lle estaba prestando o Concello de levar de auga cos medios municipales e coa finalidade de dar prioridade de declarar de carácter urgente e ejecución inmediata destas obras con cargo aos fondos municipais. E que se faga unha planificación a gran escala para ampliar a rede de distribución de agua municipal a outras zonas deficitarias. É dicir, estas primeiro porque teñen este problemita e por unha cousa, porque é barato. O depósito de Trueve está a menos de, non sei, un quilómetro escaso, un quilómetro e pouco, para levar de auga a Grisoa. É dicir, está cerca. Non vamos a levar auga a 10, 12 quilómetros cando temos os pueblos ali que están cerca do depósito sin abastecemento. Iso é lógico. Entonces, o que demandamos é que se aprobe de carácter urgente
a ejecución destas obras. Ah, mire, aquí figura, con data 13 de novembro de 2018, registro de entrada 5.724, varios veciños a solicitar esta suministración de agua potable. Todavía estarán esperando a que se lle dé resposta. Desde o Concello non podemos deixar a xente sin solucionar os problemas dos servicios mínimos. Gracias. Señora Cruz. Pois resulta que vai ter razón, pero tampouco non a ten tanta. É verdade, é obligación das administracións públicas de manter os servicios básicos fundamentales como é abastecimiento, como é saneamiento, que efectivamente Europa pues, exigía que, non sei se era 90 ou 91, que todos os núcleos rurales, urbanos, semirústicos tiñan que ter saneamiento eficiente, que na Galicia rural vai ser moi difícil debido á dispersión, e no noso Concello está claro que todavía non se levou a cabo. Entón, obligación desde o Concello, tanto a xente que está gobernando como os que estamos na oposición, que realmente somos responsables incluso de toda esa xente que nos votou, temos obligación precisamente de cubrir as necesidades básicas e de levar a agua a todos aqueles núcleos que as necesiten. Nas 17 parroquias, prácticamente agua potable en Santa Comba, Lón, Sere, pouco máis, me parece, do suministro de Santa Comba. Logo está o de Padreiro, que, bueno, pues, incluso se fixo o abastecimiento hacia Castriz, que San Salvador tamén ten unha pequena traída. E logo está en San Cristóbal, que mire por donde, a propia parroquia de Santa Comba, de San Cristóbal, con ter ali o depósito, agua solo se lleva a Tura Virreveiro, San Cristóbal. Pero, por exemplo, dentro da mesma parroquia todavía queda Tafia e máis Outeiro, que tamén demandarán agua, igual que poden demandar os de Vidares de Outeiro, os de Armán. E igual que eso, pois, Santa Sabina, calquera outra parroquia que sea de Santa Comba, como de outra zona. Mire por donde, que en Grisoa, ahora mismo, pois sí, a verdad que é unha batalla campal. É increíble, realmente, que os veciños de Callo, escaso unha comisión de veciños, de Aguas constituída, que se preocupen de pedir permiso a Aguas de Galicia, de legalizar unhas fontes de agua, de que Aguas de Galicia pues, realmente le autorice, registre esa agua que logo se vai a facer unha traída, e pois non sei se por un problema burocrático non se fai desde o principio ben ou unha falta, unha desidia, a veces incluso de algún medio. Entón, empezan a ejecutar unhas obras en donde realmente, pois, con os permisos, máis ou menos, de alguna forma, intentando adaptarse, foron realizando, pero hai algo que realmente é un ben común en donde todo un lugar, como sería Grisoa, estarían todos luchando para ter agua, pois hai algún veciño que decide que non. Non. Si 100 queren agua, hai 2 que sí que queren agua, pero por fastidiar, hai unha batalla campal. Eu creo que sí, é necesario levarlle agua, pero si a agua realmente está aprobada, está prácticamente ahora ejecutada. Faltaba algo, vale, se estaba pendiente incluso de unhas demandas. Fai un mes, resulta que desa traída nova de agua que estaba preparada e disposta, pois un par de paisanos for a romper as tuberías de agua. O sea, estamos no ano 2021, somos cívicos, estamos todos a un, o resulta que todos queremos levar de agua, pero hai un par de veciños que se dá porque son vándalos que rompen as obras que se fan facendo. Entón, que pasa? Que cando tamén o Concello lle leve agua a ese lugar, tamén van a romper a traída do Concello. É verdade, Grisoa falle falta agua, pero realmente tiñan eles un proxecto en donde iban a levar agua porque teñen agua suficiente eles. E o proxecto, ten usted tamén razón, que o depósito de San Cristóbal, de Trueve, está prácticamente ali ao lado, Trueve Ribeiro, ali na parte de atrás de Trueve. E sí, lle queda moi cerca. E podíase levar, pero o que é absurdo totalmente, que a día de hoxe eles teñan unha traída totalmente legalizada por parte, bueno, o suministro de agua, unha fonte de Aguas de Galicia, que estuveran ejecutando as obras, que de algún modo, por deficiencias que non se ajustaban ao proxecto, que de feito vou facer unhas modificacións do proxecto, pero sin embargo que foran parte dos veciños do mesmo lugar que se iban a beneficiar da agua, os propios que se iban a beneficiar, que sean os que denuncian a esa traída que se estaba ejecutando. E me di usted que é moi urgente cando hai veciños que realmente necesitan agua e son eles mismos que rompen as tuberías. E que esta situación é un pouco caótica. O sea, sí, é verdade, o Ayuntamiento terá de que levar os de Grisoa como si a outro lugar, como se os picotos a Vilar Queimado ou a, bueno, Montoto que xa ten.
O que non é coherente ahora mismo que está pasando en Grisoa, entonces a necesidade urgente, sí. Pero é unha pena que esa xente non teria que estar pedindo agua ao Concello de Santa Comba nunhas, como se lle estaba levando as cisternas Protección Civil, porque dúas persoas se lle ocurriu cortar as tuberías e a raíz de iso quedaron sin suministro de agua. E que isto parece o oeste. Parece mentira que haya unha lei donde nos obriga os concellos a levar unha agua aos veciños. Esos veciños, como teñen unhas fontes que poden conseguir agua facilmente, e é máis fácil de inmediato levarla a ela, que se poñan a eles gastando os cartos, e de repente dentro dese grupo de veciños asa unha xente que lle interrumpe o que é o suministro de agua. E entonces di, non, non, que nos las traiga o ayuntamiento. Pero se ustedes xa se tiñan, e a rompen ustedes para que a pidan agora. É que realmente a situación real que se está vivindo ahora mismo o señor Ucha, dos veciños de Grisoa, máis que do Armán, non ten sentido, porque é unha incoherencia que se houve unha comisión que estea ben constituída ou non ben constituída, pois se hai un problema normalmente dunha comisión de veciños, de socios, pois que o arreglen entre eles, pero non que se denuncien uns aos outros, é que lle corten as tuberías, é que fagan o imposible para que meu veciño non teña agua cando realmente eu estou dentro desa comisión, e son o mismo que está dentro desa comisión, porque vou a facer as fechorías todas para que non haxa agua. O sea que esta moción realmente sí ten sentido, porque é obligación de das administraciones levar todos os servicios básicos fundamentales, abastecimientos, saneamientos e todo, a todos os veciños, as 17 parroquias do Concello de Santa Comba, a pesar de todas as dificultades geográficas e dispersión que teñamos. Pero que non ten sentido que, mentras que non se lle chexa a levar ali agua, eles teñen a posibilidad de que realmente teñen un suministro autorizado e registrado, que hai moitas traídas que sabemos que non estaban autorizadas, e ademais tamén Europa lle daba un plazo a todos os veciños para que esas aguas estuveran registradas en Aguas de Galicia, que pouquinho a pouco se irán facendo, pero que non ten coherencia ni lógico que está pasando, que a esa xente que está dentro desa mesma comisión de aguas, e agora resulta que eses son os que rompen os que denuncian os outros veciños. Eu digo a verdade que a situación da agua é necesaria, pero a situación que se está vivindo en Grisoa, que arreglen a agua que teñen ali, e despois así lle levará, como a todos os de todos os veciños de Santa Comba, que lle fai falta a todos, que lle debemos, que é nosa obligación como administración pública darle os servicios básicos. Pero que me diga usted que en Grisoa hai que levarle a xa, no, en Grisoa que teñen que hablar é xa o tema deles, é que se deixen de protagonismos, é que deixen de rencillas, que o que hai que ser é vivir uns cos outros, que o que non se pode enfrentarse a xente por convicción e por caprichos, que son caprichos, en a ver cuál é o máis listo del pueblo, cando realmente os veciños teñen que ser todos unidos e luchar todos polo mismo. Nada máis que decir. Bueno, evidentemente eu era sabedor desta moción, non sabía como viña explicada, de urgencia pudo usted haberla presentado xa hai tempo para que se vai votar a urgencia igual. Somos tontos ou que? Pudo a ter presentado, o que pasa que para usted vai a tratar a moción. Déixeme, non me interrumpe mentes que eu falo. Como para usted pois é unha vara e para os outros é outra, pero bueno, o importante é intentar darlle unha solución, pero bueno, quería que lle quede claro que para usted todo vale, para os outros nada. Entonces, sabía desta moción, evidentemente a min chamáronme para ver se iba a apoiar a moción ou non. O cual, pois, a verdade que me alegrei un montón cando me dixeron que iba a traer esta moción, porque isto mesmo pudo metelo no plan de obras tamén do ano que o fixo usted, non? Se era tan urgente, mas consta tamén que si se comprometera con algunhas persoas a salvalo, e non o levou. Entón, tamén me gusta que quede iso claro, vale, para seguir vendo que non todo é como di usted. A min chamaron, evidentemente, aí hai un problema grande, serviuselle agua a esta xente que quedou sin agua. Eu non sei se son quen rompiu as tuberías, ni sei se son dous, ni sei se son cinco, ni se veciños, ni se nada. Eu iso, evidentemente, non o sei. Está claro que aí hai un enfrentamiento grande, e o que está claro é que quen non está pagando son veciños e veciñas que están sin agua. Desde o Concello de Santa Comba levouselle agua durante, non sei, o tempo ahora mismo que fui, donde, pois, evidentemente, pois, o levar tanta agua para servir incluso granjas de vacas, pois rompiu que é a motobomba, pois evidentemente cortamos o suministro porque non había con que levala. Constanos de que esa xente ten agua. E da moción, pois mira, alegro-me de que se trae unha moción destas. Eu son dos que tamén creo que hai que darlle agua tanto a Grisoa como a Armán, que tamén a solicitaran no seu momento, porque está sin agua tamén. Entón, non creo que sea unha obra bárbara. O proxecto está aí,
porque esta obra pues, era unha obra na cual eu tamén me comprometera para poder evitar este conflito de poder metela neste plan, e cando me chaman por teléfono e me din que o señor Ucha trae unha moción, digo, pois, se ele trae unha moción, evidentemente, podese facer por urgencia. Entón, eu comparto totalmente. E que pasa? Que a diferencia que hai, é que a usted está lle fastidia que lle voten a favor das súas cousas, hombre. Pero eu non estou votando a favor da súa. Eu vou votar a favor desta moción porque os veciños de Grisa... Non me interrumpa mentes que falo. Os veciños... Por favor, señor Ucha, non sea mal educado. Os veciños e veciñas de Grisoa como Darmán necesitan agua, claro que necesitan agua, e necesitamos evitar un conflito. Que é un fastidio, porque estou totalmente de acordo con parte do que decía María, bueno, a señora Pose, perdón, de que, pois, por caprichos, pois, aí hai agua, hai unha traída onde se lle mandou a esta comisión de veciños, a asociación de veciños, pois, facer un proxecto novo, fixeron ese proxecto novo onde cumplían con todo, fan o que é a instalación, se ora que as rompan, pois, é un fastidio moi grande, sabendo que a agua que o Concello teña que acometer esas obras, pero o que está claro é que hai que facelo. O que está claro é que hai que facelo, é que hai que intentar solucionarlle ese problema que ten os veciños e veciñas, e depois, eso mesmo, pois, ojalá poderemos mediar para arreglar o conflito, pero eu que, bueno, polo que vivín aquí, evidentemente, é complicado. Entón, como lle dixen xa aos veciños que me chamaron, vou a votar a favor dela, evidentemente. Vamos, pasamos a votar, ou credes... No, quero que... Sí. Apostillar algo. Pues... En primer lugar, non lle chamamos a usted para nada. Vostede non sabe se nos traemos ou non traemos. Se vostede sabe, ou lle dixer, eu non son responsable do que lle digan a vostede. A moción está feita onte, por tanto, usted non sabe nada. Se sabe ou lle dixer calquer cousa, e agora quere quedar ben cos veciños, é asunto seu. O que usted queira facer, votar ou deixar de votar, é asunto seu. ¿Por qué no trae a consideración del señor alcalde? Yo someto esto a la votación de un pleno, no a consideración suya. Si usted quiere votar a favor de la moción, nos parece bien y nos parece razonable que para eso lo traemos. Igual que si quiere votar al Partido Popular, nos parece bien y nos parece razonable. No es lo único que decimos y no entramos. Ya dijimos que este es un tema de un conflicto vecinal. No entramos si unos tienen razón o otros no tienen razón. O Concello está como rehén de esa situación. Estamos obligados a prestar este servicio. O normal que o arreglara por os medios pacíficos e que xa non tuveran falta. Aún así, aunque o arreglara por medios pacíficos e non tuveran falta, lle vamos a acabar ter que levar igual a agua. Non que a primeira que lle temos que levar agora. Pero teríamos que levar, estender a nosa rede, como as estendemos aos outros sitios que xa tamén teñen agua. É dicir, a nosa rede municipal se está estendendo a sitios onde realmente xa están abastecidos. Vale? Non están sin agua, pero non é suficiente ou nos facemos a nosa acometida das redes. Por lo tanto, que arreglaran ou non o seu conflito veciñal non é óbice para que non se lle levara. O problema, e o digo agora, é que estamos reas desa situación. Que vostede se comprometeu a levar un plan de obras e agora fixo un plan de obras e non o levou. Pois para que? Dígalle. Non dígalle que non sabía que usted iba a facer. Pois, óbvio, se usted sabía o que iba a facer eu, será por unha cousa moi sencilla. Porque eu son unha persona predecible. E se eu dixen que iba a facer eso, ese é o que vou facer, non fai falta ser humano. Dixen que iban a traer unha moción, ou se facía un plan de obras, ou varían un plan de obras, como non fixen un plan de obras, o traigo como moción. Entendí? Tampouco fai falta que consultar as runas para adivinar o que vou facer. A diferencia de usted, que vai mentindo de todo o mundo, eu sí cumplo a miña palabra. Son unha persona fiable. E outra cousa que quero que lle quede ben claro e honesta. É ningún fillo de nai. Me pode dicir a min que non son unha persona honesta. Non dicen ni pero vostedes se dixo aquí hai un momento iso, o contrario. Pero... Son unha persona honrada e todo o mundo o sabe. Eu non me levo un céntimo de nada. Pero non por mí. Por las generacións das que veño. Porque eu fago honor a miña familia. Vaya moción, non se salte do... Non llevo a deixar saltarse do punto. Vaya moción. Nadie dixo nunca... Señor Ucha, non me faga ter que chamar yo orden, porque eu teño que expulsar. Sí. Nadie dixo cousas tan graves como as que usted dixo aquí do pleno. Vaya, a moción, e senón teño que expulsalo. E non llo repito. Vale? Pero vostede non falta a honorabilidade das personas... A última vez que eu aviso. A última vez que eu aviso, ese non expulso do pleno. É que non eu volvo a repetir. Vostede fai o que quere. Xa fai o que lle dá a gana.
Así fai un pleno para perder o tempo. Estou deseando que o pida gritos, meu amigo. Continúas ou non? Sí, xa acabei. Acabache, bien, veña. Vamos, pasamos a votar ou quere un turno de palabra, señora Pazón? No, gracias. No. Vamos a votar a moción. Votos a favor? Perdón. Podremos pospor a votación hasta que veña a compañera que foi ao servicio. Sí, señor. Si lle parece ben. Non se preocupe, temos un receso pequeno. Non nos fagas isto, Blanca. Pida agora a votación, se non lle importa. Vamos a votar, entonces. Votos a favor? Votos en contra? Abstención. Ten máis mocións ou...? Non lle traigo máis mocións. Vale, pois entonces pasamos... Bueno, sí, quería decir unha cousa. Pasamos a dar... Depois, cando teño o turno de palabra. A dar conta dos decretos da alcaldía. Señora Pose. Pois a verdade que dos decretos da alcaldía pouco teño que decir na línea do pleno anterior, en donde dous meses de decretos, dous meses de traballo, dous meses no que se demostra que realmente no Concello de Santa Comba non se está facendo nada. Dous meses que non dan máis que para nos decretos ter certificacións de obras do Plan 19 do noso, en donde as obras que se ejecutaron das obras do goberno anterior, certificacións, pois, primeira, segunda e incluso, pois, alguna final. Certificacións que o que fan, pois, eso, encher un pouco o contenido de dous meses de inactividade neste Concello. Eso sí, pedimos un par de solicitudes de subvencións, porque para iso temos os técnicos para encargarse de estar pendiente precisamente de as subvencións, unha de compostase doméstico e outra de recollida separada de bioresiduos. Pero xa lle digo, en general, toda a base dos tres tomos do que serían os decretos, que nos decretos realmente saquen este ayuntamiento prácticamente a maior parte das funcións están delegadas na alcaldía, entón, realmente, casi todo se aproba por decreto da alcaldía. Por eso, é un concello onde se pode gobernar moi facilmente, porque realmente o alcalde, inda que sea el solo posto a dedo polo Partido Socialista e representando o mínimo grupo de población de Santa Comba, pode facer o que queira, porque prácticamente todas as actividades que ten que facer podes aprobar prácticamente por decreto de alcaldía, excepto que sería un plan de obras, excepto que sería un presupuesto. Si realmente, se non se fai máis, pois por falta de ganas, por falta de motivación ou por falta de planificación. En total, dous meses de moi pouco traballo, en donde realmente o único que consta aquí son realmente, pois eso, certificacións, temas de empadronamiento, temas de sancións, pero non se ve que realmente non se está traballando neste concello. O que sí que vou preguntar é pola suspensión que se fai da obra de saneamiento da subvención que se había conseguido de industria, que está aí unha suspensión en donde no decreto 1219 pon suspensión temporal ou total, máis que nada se realmente a suspensión é temporal ou total, porque como pon os dous términos, non sei se a suspensión foi temporal por algún tema ou foi total, esa non se vai a ejecutar, porque sería esa obra en donde realmente o que se iba a facer era pues, o procesamiento de los residuos que iban a etapa aquela, que en teoría iban para unha mini depuradora que había ali, que se iba a poñer a funcionar. E o que sí que me chama a atención, xa que aquí non só se fala de decretos, tamén se fala de asuntas de goberno, temos aquí ahora mismo tres actas de asuntas de goberno, en donde realmente nesas tres actas, das tres actas que temos, bueno, hai unha que xa é deste ano, que é de 8 de enero, pero son actas en donde non van licencias. En todas das tres actas que temos, que claro, a cuarta acta coincidía co día de Navidad, por iso non se debiu de ejecutar, a non ser que se fixe un extraordinario 22 polo tema do arreglo da Iglesia de Villamayor. Entón, na acta do 27 de novembro, solo vai unha obra de Marco Rosende, unha licencia de obra. Na acta de Xunta de Goberno, perdona, do 11 de diciembre non vai ninguna obra. E a mí o que me extraña é que no segundo tomo dos decretos que usted nos trouxo aprobanse unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito licencias de obra en donde usted aboca a potestad que usted tiña depositado, bueno, que o pleno había
posto na Xunta de Goberno, usted aboca esa potestad, ese dereito de poder aprobar unha licencia de obra por urgencia. E resulta que aproba unha licencia el día 10 del 12, outra licencia el día 10 del 12 e unha terceira el 11 del 12. O sea que aproba por decreto da alcaldía, abocando esa potestad que ten a Xunta de Goberno, tres licencias de obra que usted aboca porque son moi urgentes, pero que o mismo día 11 que usted está por decreto da alcaldía aprobando unha licencia de obra, fai Xunta de Goberno e non a fai na Xunta de Goberno. Aproba usted, entón, para que está a Xunta de Goberno? Si realmente foran urgentes, sería porque non, se non houver a Xunta de Goberno. Pero quero que me diga, se realmente era urgente, as ten que aprobar usted, porque non a Xunta de Goberno, porque se o mismo día que usted aproba unha licencia como unha Xunta de Goberno, para que quere usted a Xunta de Goberno? Porque logo vemos que as Xuntas de Goberno son reunións en donde non ten sentido ningún, a non ser que eso, na de, do 27 de novembro aprobou unha obra de bazar, na 12 de dicembro, en donde se podían aprobar esas tres que usted considera son urgentes, porque claro, a urgencia justifica que hai esta xente solicitou o que serían unhas axudas á Consellería de Medio Rural, unha orden do 30 do 12, en donde esta xente, por exemplo, as que usted aprobou en diciembre, a xente había presentado a licencia o 25 de maio, o 8 de maio, incluso o 28 de febrero, o sea, que levan aquí 5 meses as licencias, de repente vai esta urgencia, aprobe usted, e a Xunta de Goberno, que se fai no mismo día, tal, entonces quero dicir que me diga porque non van a Xunta de Goberno, así que realmente os de Santos de Goberno son os bandoleros para que non podan aproveitar estas aprobar esta licencia, eso teña que facer usted, perdón, por el tema de bandoleros, me acaba de salir. Non entendo o sentido, señor alcalde, para que usted aboque unha competencia de Xunta de Goberno que se está realizando. Outra cousa sería que, por exemplo, despois, si hai outras licencias posteriores a Xunta de Goberno 11, que usted mismo aproba o 14, que son unha, dúas, tres, porque de outra é unha demolición, a cuarta, e claro, estas sí que realmente que se abocara usted. Bueno, porque a xente este tiña que presentarlas na Xunta o día 15 de dicembro, vale. Houve o día 11 a Xunta de Goberno, non había informes, entonces pois houve que aprobalas por Xunta de por decreto de alcaldía, pero que, por exemplo, estas tres primeiras non teñen sentido, entonces non ten sentido que se faga algo e logo que os órganos competentes onde están delegando as súas competencias veñan as Xuntas de Goberno, pois eso, totalmente vacías. E despois tamén nas Xuntas de Goberno, a verdade que sí. Bueno, ahora temos os registros telemáticos para poder velas, pero que o é que non se fai nada, porque realmente non hai nada que ler, non hai un ruego, non hai correo, o sea, non hai correspondencia oficial. Entonces, que pasa? Que son xuntas de goberno, entón non facen ustedes nada. E ainda por encima, o traballo que fan ustedes, se aboca a competencia en el mismo, na súa persona, porque igual que o 14, igual que se fixo unha xunta de goberno extraordinario, 22 de diciembre tamén se podría facer outra para as outras, pero bueno, eu, por exemplo, a mí non me cadra que esas tres que aprobou este cando, ese mismo día tiña unha xunta de goberno. Entonces, que me explique por que se fixeron estas, poden haber sido unhas xuntas de goberno e que nas xuntas de goberno non teñen sentido. Pouco máis que dicirlle, porque se lle digo, realmente certificacións, sancións, non hai traballo. Que máis temos aquí para dicirlle? Bueno, unha transferencia de crédito do 24, a transferencia de crédito 24 feita, que feito o 30 de diciembre, que se fai unha transferencia de crédito para realmente facer pago dunha serie de sueldos e de aportacións e de dietas que no noso grupo se presentou, logo se lle fará recuerdo a nosa concelleira Esther, en donde nos pedimos información de unha serie de pagos e de justificación dos asentos correspondientes contables que todavía non se nos facilitou. Entonces, un de noviembre por registro telemático todavía non se nos contestou este escrito. Estamos pendientes porque realmente cando nos entregaron a ejecución do presupuesto, pero bueno, eso se lle explica logo Esther. En canto ao tema das facturas, pois, por exemplo, o que me chama a atención, señor Ucha, se usted forma parte do goberno, pois durante o meu goberno, un concejal do seu grupo de goberno, pois, mira que nos dou caña co tema de que se se estaba pagando por o mantenimiento da depuradora de Guisande, pois 12, 13 mil euros, e que era unha malversación, que eran gastos, e resulta que le van ande medio facendo o mismo. Entonces usted está no goberno aquí co señor Barbeira e non se preocupa de desfacer algo que viñan dicindo que o seu goberno do Partido Popular era un desastre porque se viña facendo eso continuamente e que era un mal gasto e que non sei quantas cousas e resulta que se leva facendo o mismo. Aquí no que temos tamén a relación contable de facturas, o asesoramiento jurídico que temos neste concello,
pois habíase traído nun dos decretos anteriores en donde se fixo un contrato menor a esta xente, a este grupo de profesionales que están agora mesmo atendendo. De feito, había traído usted un decreto en donde se estaba preparando un contrato menor para adjudicarle a un grupo de profesionales que logo se deu de baixa e logo se adjudicou a este tercero. A miña sorpresa é que se realmente usted fai un contrato como pon aquí para a asistencia jurídica municipal, en contrato menor, en donde as cuotas correspondientes son de 1.506 euros mensuales, que supoño que serán as 12 mensualidades correspondientes, non entendo por que esta xente está facturando ao mesmo tempo, pois, por exemplo, outras cantidades que máis adiante llevo a decir, que aquí ahora mismo non se corresponden en este tema, pero llevo a repetir logo. Porque aquí vexo que hai unha, dúas, tres, catro facturas, me parece moi ben, das mensualidades correspondientes, que son de 1.506, que se me pagaron do mes de julio, agosto, setiembre e outubre. Vale, me parece moi ben. Tiña aquí o de Proxicón, que era o que lle decía. Señor Ucha, mire que o señor... Camaño. Eso, non se olía, non, verdad. Nos daba a data con os 12.390, e ustedes se iso facendo o mismo. Pero vamos a ver, señor Lucho, este que fai no grupo de gobierno e despois nos votan os seus cans. A veces pregunto eso, Bueno, pois, si usted é o concejal de obras, no, realmente... Isto eso... será da Fenda, non é de obras. É da Fenda, vale, pois me parece... Aprobe a factura ou non? Quen aprova as facturas? Porque quería... Levanto reparos o alcalde. Ele é o que está facendo esas cousas, esas trapalladas non lle corresponden ao señor Uche, se lle corresponde a quen aproba as facturas. Pero o señor alcalde non puso usted aí. Non, bueno, pide responsabilidade. No momento das obras, estaba dando aquí a caña ao señor Barbeira, cando usted foi que non puso aí. Entón, para responsabilidade que está facendo... Siga, o seu turno depois contestelle igual, se quere. Vamos a ver, despois aquí, no tema de eficiencia energética de Galicia, hai un contrato menor onde se estaba pagando a cantidad e que se, bueno, ahora mismo me perdín aquí de unhas mensualidades, sin embargo hai aquí unha factura de 8.712, cando temos unhas mensualidades tamén máis ou menos definidas. Factura de? Factura de 8.712 de Eficiencia Energética Galicia, e donde en teoría a esta xente se lle fixo un contrato para levar o tema este de plan de acción sobre el clima del FACES. Estou vendo que se lle paga unha mensualidade, pero hai aquí un cargo de, aparte da mensualidade, hai este cargo de 8.712. Despois o spot de Televisión de Galicia, en donde temos dúas facturas, unha de 361 e outra de 1.300, que está máis adiante. Vamos a ver, me parece moi ben promocionar Santa Comba, ademais eu son a primeira interesada, incluso a nivel propio, egoístamente, por os negocios que teño, que a xente viña a Santa Comba. Pero facer un anuncio para promocionar Santa Comba, que viña Turismo Santa Comba, cando non se pode salir da casa, señor Barbeira, sempre coherente. Gastos cartos cando a xente pode vir, porque usted sabe que temos moi poquinha memoria. Cando a xente salza dentro de seis meses e pode vir a Santa Comba de paseo, xa non se acorda ningún que anunciáramos. Se é coherente que as inversións, estos cartos, os utilizaría máis adiante. Temos aquí unha factura de 3.361 euros e temos unha factura un poquinho máis adiante, en donde realmente non ten sentido que se gasten pois, esos 2.000 euros en algo que realmente o pueblo de Santa Comba non vai aproveitar. E o que lle dicía, o contrato menor desta xente, destes profesionales, en donde se lle paga esa mensualidade correspondiente, ali veían se lle pagado, creo que eran 4 ou 5, ahora que temos aquí a mensualidade do 2012, ou, perdón, de diciembre, do mes 12, de 1.500, o que pasa é que esta xente pasou unhas minutas. Por exemplo, temos aquí unha minuta de 544, de minuto por un informe dun proxecto básico de ejecución de unha vivienda familiar. E non entendo se realmente levan o asesoramiento municipal en donde realmente teñen que informar as licencias, que é o normal que o que fan, porque pasan esta minuta de un informe dun proxecto básico de ejecución de vivienda. Por exemplo, tamén outro minuto de informe jurídico sobre unha modificación dunha ordenanza. Nos, por exemplo, na miña época, onde se facía un contrato dun asesor jurídico, en esa cantidad, realmente saiba o importe de todos os seus traballos. Porque realmente, si o que vamos a facer é que sumamos estas cantidades, estas minutas que están poñendo aparte, realmente, pois 544, aquí son casi 2.000 e pico euros, son 3.000 euros, que se yo sumamos o contrato menor, nos estamos superando o compromiso que, de cantidad económica que a lei nos permite fazer un contrato menor. Entonces, realmente, este contrato menor está superando o que sería o estipulado de cantidad económica para poder facelo. Entón, estaríamos
realmente fora da lei de si se está fixir realmente a relación contractual de asistencia jurídica supera 15.000 euros, habría que facer un procedimiento aberto. Entón, isto realmente sería unha ilegalidade o que se fixo mediante este contrato menor. Bueno, teño aquí o que me faltaba, por exemplo, pois eso, de Corporación de Radio Galicia, que son 1.300 euros respecto aos 300, porque lle digo, fago anuncios, señor Barbeira, cando realmente a xente poda ir a Santa Comba. Temos aquí unha factura de 133 euros de inspección do cuadro eléctrico da nave de Armand Lois, incluso aproveito para preguntarlle como está eso, porque cando estábamos nós, precisamente na nave, pois, o que se chama nave do Cacho, aí habíase feito un contador de luz ca empresa correspondiente, un contador de obra, con un compromiso de que en un plazo máximo dun año, pois eso iba a ser unha realidade en donde iba a ser facer, había un proxecto para que realmente pois se fixera a obra correspondiente con instalación eléctrica, mantendo que era os problemas de incendios e todo isto. Eso realmente estabas estudiando, había xa un estudio feito por parte dun profesional, e eso está todo paralizado. E máis, cortouse a luz, e claro, foi culpa do Partido Popular que non estaba luz conectada, non, señor. O Partido Popular, cando marchou deste goberno, despois das eleccións, había tiña xa un proxecto e estaba se mirando os materiales para poder ejecutarse. Si non se terminou e se ejecutou en tempo, non é culpa do Partido Popular que non estaba gobernando, é culpa de la desidia e de la falta de ganas de que realmente as cosas se vayan adelante. Bueno, aquí despois había unhas facturas en donde que eso xa pedirei copias de facturas, pois pues, materiales de eso vos xa pedirei despois por registro de entrada, porque hai facturas que quero comprobar en donde en materiales me parece hai facturas de compra de 9.000 e pico euros, de 3.000, de 1.000, pero bueno, eso xa se pedirá en copia. Más que nada, esos dous puntos en donde un contrato menor que supón que son 15.000 euros se están superveniendo, que se están pagando cuotas que superan ese valor, e despois aí digo, realmente, señor Barbeira, poñase a traballar, traballen por Santa Comba, vai a petar as portas e que traguen cosas para Santa Comba. É verdad, está todo moi parado, pero dos meses anteriores, decretos vacíos. Outros dos meses, decretos vacíos. Dixo, bueno, hai que traballar un pouco máis, señor Barbeira. Muchas gracias. Señor Ocha. Sí, usted é un poquinho tramposilla, Fai a pregunta cando ten a respuesta. Pregunta que se facían nas comisións de goberno. É que acaso duda do que ve cos seus ollos? Nada. No, o pero... señor Barbeira ven ali... Perdón, tramposilla, bueno... Bueno, ahora xa... a ver, no. Xa me chamou cousas... No. Ahora xa... No. Poden mentir o silla... Poden mentir o silla por qué? Porque vostede fixa a pregunta e fixo a respuesta no mesmo acto. E ten razón. Non llevo a quitar razón. Vostede está dicindo o que ve cos seus propios ollos. No, pero corroboramos nós. Que facemos nas xuntas de goberno? Nada. Usted é que o ve? No, nada. Porque o señor Barbeira ten decidido o que vai facer ou o que non vai facer. Cando non lle convén, a boca as competencias todas e aquí sobrades. Cando tomamos acuerdo, non sodes competentes. Comprometiuse xa a doar a auga de ser. A xunta de goberno local instou a que doar a auga de ser. Non sodes competentes e non me dá a gana de facelo. Comprometeuse a facer o estudio de admiración de correos. A Xunta de Goberno aprobou e non o fixo. É dicir, o que lle diga a Xunta de Goberno é resbala. El ven aquí como ven ao pleno. A facer o que lle dá a gana e punto. Entón, a pregunta é tramposilla porque di a súa resposta. Que fan ustedes na Xunta de Goberno se o alcalde aboca as competencias? Nada. Que contas nos dá o alcalde? Ninguna. Non ve como nos trata no pleno que dice que nos vai a votar e somos nos que estamos sustentando este goberno. No momento en que nos deixemos de sustentar este goberno cae, porque unha sola pata non mantén unha silla. Vale. Pero nos estamos rehenes dunha cousa que se chama o noso compromiso co pueblo. E o noso compromiso co pueblo pasaba por darlle unha alternativa. E xa dixemos que o millón non era acertar. Nos seremos culpables de non acertar. E tal. Vale, seremos culpables de non acertar. Pero non vamos a ser culpables de non cumprir a nosa palabra. E a nosa palabra era que había 2 anos de goberno para que esta persona pudera facerse merecedor de poder seguir sentado como alcalde deste pueblo. Eso foi o noso compromiso con este pueblo. Non somos máis culpables que de intentar eso. De acuerdo? Así que, a buen entendedor, poucas palabras chegan. Nos cumplimos a nosa palabra e lo demás... Punto.
Cando cumplamos a palabra, usted podrá decirme, usted é un falso e é un mentiroso. Usted dixo 2 anos, pois 2 anos é o que vai a ter. E fai o que non se fixo merecedor de ningún día máis. Yeah. Hasta aí puedo ler. No, no, hasta aí puedo ler. Non é un problema personal. Eu podo decir, son casi de persona de Santa Comba. Que non é problema personal de bolos. Non, non, non é problema de... Xa sabemos, pero nós temos uns compromisos que son claros. E foron... Pero non foron... Non fomos ali a baila a cueva de los ladrones. Vamos non fixamos ningún tipo de emoción de censura, ningún tipo de cosa. Fixamos un pacto con o goberno de Santa Comba, que é legítimo. O goberno de Santa Comba... Vale. E xa le mal porque pusemos a personas que non se merece eso. Pois sí. Bueno, xa veremos o que sucede con as cousas. Vamos a ver, entonces, o que usted nos preguntaba. No contrato, decía vostede, hai un contrato 1.500 facturado no tempo... Perdón. Ah, sí, falaba aquí. A ver, diga aquí. Ah, sí, decía vostede o tema do contrato de televisión, non podo estar máis de acuerdo, por exemplo, do contrato de televisión. Despois falaremos de outras cousas que dixo, que son así. E de gastar en tempos de pandemia para publicitar cando estás mandando os traballadores para casa dicindo que hai moito riesgo de estar traballando no concello, pois, home, un contrasentido sí que hai. Estás mandando mitad dos traballadores para casa dicindo que estamos nunha situación de riesgo riesgosa e resulta que, por outro lado, faz un spot de 1.500 e pico euros, non? Vale. É un sinsentido. É un sinsentido, pero viña lle ben. Pero hai cousas que hai que pedir explicacións. Usted ten que pedir explicacións. Por que si temos asesor jurídico contratado, que non é de nuestra conveniencia, que nós non pinchamos ni importamos nestas contratacións que fai o señor alcalde? É dicir, eu creo que ainda están esperando aos da plaza de limpieza. Non o sei, pero sei que houve reclamacións. Porque as traballadoras que optaban as plazas sentíronse burladas por el proceso fraudulento que parece ser que houve. Alguén presentou presentaron reclamacións, non sei se lle contestou, pero que o sepan, o señor alcalde ten obligación de contestar. Non vai a tratar os temillos que nos trata nos. Dice, presentemos dito un de novembro, pero tamén nos presentamos o dito ainda non nos contestou. El vai a radio contestarnos así de boquilla e de farolera, como contestan estes tíos, de taberna. Pero hai que contestar jurídicamente as cousas que se lle mandan. Que é a súa obligación? Non é ir falar á radio e pórnos a parir na radio. Nin a nós, nin a ustedes. Se ustedes teñen un escrito, ten que contestar. Se as señoras da limpieza se ven burladas nos seus procedimentos, se le hai que contestar. E dar explicaciones. E dar explicaciones de por que quedaron fora. Non decirle que vayan ali e encontrarse con un proceso presuntamente cociñado para meteros de conveniencia. Vale. Pero nós non somos culpables desa situación. É el o que está executando as potestades todas, as ten todas abocadas. É igual que agora. É como se dice usted que somos culpables de que pase o plan de obras. Non somos culpables, se é escaso, os que estamos aquí, de deixarnos sin plan de obras, Santa Coma. Pero no momento en que todos nos asteñamos, convertimos a este señor nun pequeno dictadorcillo que vai a facer o que lle dé a gana. E iso é o que nos está pasando aquí tamén nas xuntas de goberno. Non se nos traen os asuntos e el fai o que lle dá a gana. Así, sacas licencias, o cual hai que agradecerlo, porque algunhas delas, francamente, se dan sin informes, ou con uns informes moi débiles. Por que? Vostede decía, temos asesor jurídico por 1.500 euros todos os meses e cobro os informes aparte. Pero onde se digo eso? Entón, xa pagamos por encargo, facemos ou pagamos, e punto. A que, como digo, que temos aquí? Porque hasta agora os asesores jurídicos cubrían todo, incluso litigios. Pero non digo máis. Por informes tan endebles que lle sacan os colores a cualquier lego que sepa que se está informando. Caca de la vaca. Un informe donde dice aquí, e lo traen aquí, para escarnio de todos, que é procedente votar sobre a bajada de tasas. Pero onde queda o criterio do político? Si tú haces el informe xa favorable, dice que procede bajar as tasas de Tango de Pascual. Usted le informa jurídicamente. El campo político le corresponde a nosotros. Por ese informe 900 euros. Madre de Dios, que es porque paga del consultor del ayuntamiento, hombre, que lo pagamos nosotros, el consultor del ayuntamiento.
Estamos a ese nivel? Pois sí. Vostede di as obras salen caras. Non o digo eu, O di vostede. Cato o siguiente. Pero por qué? Porque se adjudican el 5%, que el precio sale con un porcentaje de 5%, y todas van a tipo. Entonces van a salir caras todas, muy caras, porque salen todas a tipo. No va a haber ahorros para hacer planes complementarios. No hagas casitas en el aire. No vendas humo. Vale, después vas puerta por puerta, contándole a tu agresión, contándole que los malos que son nosotros, vale, y están todos en dirección contraria, menos ti. Bueno, pues eso es lo que tenemos. Vamos entonces con el tema de los gastos. Vale. Tranquila. A compra. Están buenas manos. O la nave de Armando Lois están buenas manos. Sabemos cortar un suministro. Tranquila, no te preocupes más del tema. Tampoco se preocupa él, Porque la empresa de eficiencia energética factura todos los meses 1.500 euros. Bueno, nunca tuvimos un suministro. Creo que es exigente que nos corte un ascensor. Vale. Porque, claro, esos asesores que se dedican a abandonar y amenazan de sanción a las empresas que viven aquí en Santa Coma, pues, claro, la cosa, no sé si esas extras se le pagan aparte. Pero a abandonar no se debe de dedicar a los asesores jurídicos. No se puede defender con falsedades jurídicas y falsedades documentales. Decir que no tenemos los coches de la policía local, na nave do cacho, alabado sea Dios. Estamos metiendo ahí estos días, chico. Pero esa es una falsedad documental, porque este que está aquí lo dice aquí públicamente. Ali no tenemos a base de los coches de la policía local, quien le pagamos un garaje, me parece, en otro sitio. Es decir, chegamos ao punto onde para defendernos jurídicamente temos que fabricar falsedades en documentos públicos, como ese. E andar con bravuconadas con as empresas, que te vamos a pedir indemnizaciones, ou non sei que. Con as empresas que cotizan aquí. Que queremos? Que vas para outro polígono? Depois vende de polígono, vende de parcelas aquí. A ver. Que isto non é Manhattan, chico. Isto é Santa Coma e todo se sabe. Bueno, pues, tranquila que tan boas más. O Darman Lois, creo que xa falou de comprar o generador e non me fajas caso, pero viñan aquí xa unha factura de 800 euros e agora sí que, desde que temos pagado o generador, discs, veces. Son discs só. Sí, pero discs. A factura non é un disque, son a factura discs. Está aquí. Son eu creo que xa falou de comprar o generador, chico, pero non me fajas caso. Vai non seguir pagando porque, son de momento, discs. Creo que leva 2 ou 3 meses a cousa así. E tampouco iso de arreglar. Estaba feito o proxecto, se estaba mirando. Xa sei todo eso, pero fíjate que non paralizo. Xa jogaría e dolle para atrás, como te gastaba media palabra do comprar. Sí, sí, a decir, viña... E depois tamén fixe esas outras cousas de reciclar lo ya reciclado. É dicir, había material comprado para a cantina de Castriz e agora cortámoslo todo e mitad desperdicio, se para facelo ali no Fonterra. Porque son as mesmas planchas, Que yo tengo un ojo. Sabes? E agora a mitad la recolocamos ali e cortámoslas. Están tiradas por ali porque non eran as caídas por sitio. Porque eso se fai por sitio. Sabedes? Sabedes como vai, non? Bueno, se sabedes como vai, por eso é polo que tendes que preguntar. Tendes que preguntar... Pobre. Bueno, a Recreativa de Tiso de Esternada tocou aquí unhas mesas. Sí. Sí, tocaron unhas mesas. Pero ten máis gastos destos, Uf, o de os asesores políticos é sangrante o que está cobrando. Pero tamén, se digo, non é o único, porque citáchelo ti. Temos técnico municipal para os proxectos, pagamos por fora, pagan esa parte. O da eficiencia energética, sabes o que, xa te digo, agora estamos ben defendidos. Tranquila que creo que están temblando. Me parece que están temblando. Daba a mí que sí. Que están temblando, pero cortarnos a luz, Eso é inaudito. Hombre,
que hasta facturas de 9.000 euros de mascarillas y otra de 1.000 y pico, oye, muchas mascarillas de Dios, mucha salsa. No sé dónde metéis tantas mascarillas, pero 9.000, y ahora creo que no por el cierto este que traía 70.000, una cosa así, vaya, es una barbaridad, alabado sea Dios. Alabados y a Dios, pero no somos más tan entonces. Que pouca idea tes do que fai falta. Ah, non, sí, eh. Que pouquinha idea tes do que fai falta. Eu aí reconozco mi ignorante. Sí. Pois, faltaría máis. Pois moitísimo. Eu aí moi ignorante nese sentido, ah, sí, señor. Hai 70.000. Sí, señor. Estar xogando ca... 70.000, pero aquí xa hai 9.000 dunha atacada, 1.000 e pico. Eso sí. A ver, isto é o que vai este mes, tranquilos, Tranquilo, que a cousa pode mellorar ainda. Que barbaridade. Non, non. Pode mellorar aí. Debía che dar vergonza. Eu creo que se faz esta cosa se mover a mañá. Debía che dar vergonza. Non faz caso, Falar dos EPIs de protección para os traballadores debía che dar vergonza, hombre. Debía che dar vergonza. Imonos deixar... Pero non a ten. E como non a ten, pois... Ese é o seu problema, sabes? Eu... Debía che dar vergonza. Eu o único que lle pido. Vergonza darle que me interrompa. Sí, cando fala da protección para os traballadores, debería ya usted dar vergonza siquiera nombrar eso. Eu me parece que o que ten que explicar é esas cousiñas que, vale, por Dios. Home, a unha mente normal, a mellor unha mente privilegiada como a súa, pois parece que está en su justo precio. Vale, por Dios. Porque, claro, non merece máis que desprecio. Ou non me así un atacar, e pois outros mil máis, e pois sei que o mellor é que mi mente non chega vai acabando, a porque quedalle moi pouquinho tempo, vale. Vai acabando, porque para decir tonterías hai que cortarlle o tempo. Si así que, vale. Si non me interrumpira... Pero podo interrumpir cando me dé a gana. Eso mismo, cando me dé a gana. Entonces, vai acabando porque lle está acabando o turno de palabra. Si, sí, hombre. Non, para escutar tonterías. Vaya, que pena, fíjate. É unha pena. Si, sí, mil. Mantemento do campo de fútbol 2100 total. Pero o día aquel, creo que se gastaron 1.800, unha cousa así de cá. Tenen varias facturas deses. É dicir, que realmente non sabemos o que nos costou o campo de fútbol. Porque todas eses añadidos, eses consecutivos que están aquí, para que ustedes os miren, por publicitar a radio 1.800 euros. Non chegou a televisión que tamén pagamos a radio, e aos periódicos. Mantemento carretera de Cerdeira, de Morode, de Alón, de Pontecada, está ben? Hai aquí unhas cousas sangrantes. Alugueres de desbrozadoras en 1.500 euros. Pero, madre de Dios, que se rompeu aí? Cantas alugamos? Non sería mellor comprar? Se o Concello se ten desbrozadoras de abondo, en principio, o normal, o que se fixo aquí toda a vida, foi repor esas compradas. Sabe como facían aquí? Había un stock de desbrozadoras, que son as que temos de ser. E claro, non ibas comprando unha ou dúas, porque as cousas se van consumindo. Pero este lugar de desbrozadoras, así... Porque este non é único. É decir, pois hai 600, 700 de alquileres de cortacéspedes. Cada vez hai máis cortacéspedes alquilados e temos o campo de céspedes artificial. Non sei aonde... Pero, bueno, a cousa está así, Son varias, non é unha. El colmo de eficiencia energética sea que... Coiape, para iso pagamos a empresa. Chico. 3.000 euros cada mes de eficiencia energética. 3.000 euros da piscina, mínimo, de pele. Non chega o mes. Pero vamos así que a piscina, 4. Porque a xente non está indo a bañar, que o sepa, non? Non sei se vas ti algún día. Ah, sí, seguro que sí. Ti conta que sí que estou eu ali bañándome pola mañá. Deberías estar ti ali pa velo. Continúe. Es que me lo faz máis, Porque eu chego aquí a suite, ti non. Continúe, anda. A ti hai que buscar xa a casa. No, mira, non veña... Non veña usted predicar de eso... Buscalo a casa e pues toda a mañá tengo o de obras esperando ali na porta mentre se va a farmacia, xa chego a ter chofer propio. Acabou o seu turno de palabra, señor. Sí. Acabou o seu turno de palabra. Non, acabou o seu turno de palabra. Non, porque mentira, se estar mentindo non vou permitir. Entón, vamos a pasar a rogos e preguntas. Vamos a pasar a rogos e preguntas. E aí onde eu podo preguntar, se quere. Vale. Señora Pose, ten a palabra. Muchas gracias.
Mire, vamos a preguntas. Pues una das preguntas era a que lle había dito do, do decreto este... Sí, esas voulas a contestar, voulas a contestar todas. Voulas a contestar todas por escrito. Vale, pues, como que por escrito? Sí. Pues voulas a contestar por escrito, sí. Non ten ningún tipo. Igual que outra vez, o sea, lle fago unha pregunta e bueno. Informe de... Ah, todo isto, yo que normalmente lle fago unha pregunta a usted, sí. O normal, é que logo usted lea aquí esas preguntas, porque se lle fago as preguntas, sepa que sepa todo o mundo. Bueno, pero... Non sepa solo... Pero eu voulas a... Saco... O pleno é un acto público, sí. Que se retransmite, o normal é que o conozca todo o mundo esa respuesta. E usted, que me pode contestar a mí, pues simple informe de intervención, que non lle preguntei ao interventor, le preguntei as palabras. E agora mesmo tamén, se non me contestar, é que en primeiro lugar é que o desconoce, entonces a súa gestión deixa moito que desconoce. Esa é a súa palabra. Estoulle dicindo que llevo a contestar por escrito e pois poden ustedes colgar na súa página sin problema ningún. No, decir, non hai nada que esconder, evidentemente, pero podo contestar por escrito. Entonces, esperábamos que se contestara para que o polo de Santa Comba, porque este simplemente o pleno, perdón. Se o pleno é para algo, é para rendir, para que o goberno renda cuentas, o Partido Popular non ten que rendir cuentas. Totalmente. É que usted lle contesta o pobo que logo ve esta grabación. E así se fará. Se lle contestará ao pueblo, non se preocupe, así se fará. Así se fará. Logo que espero que me repita esa contestación o día seguinte. Así se fará, non se preocupe. Van a ser contestadas por escrito, van a ser recibir, non hai problema. Depois lémolas aquí un día sin problema ningún, non hai problema. Vamos a ver, que me contesta a mí non é solo a mí, eu quero que a xente, o que pregunto é esa cuestión, é un acto público, tal. Entón, aí sí que eu agradezco. Non se preocupe. Perfecto. Leerémolas aquí rapidamente para que todo o mundo as poda oír, pero bueno, que se poden publicar. Aquí, para que se entere todo o mundo. Vaya a facer a miña compañera sí. Punta, empecé a... No pleno anterior comentabas que era o estado de execución do orzamento que viñan tendo e que, bueno, que a mín a suma de partida que estaba posta para soldos que na actualidade o grupo de goberno viña cobrado incluído o asesor pois non me daba máis contas. Entón, o que lle fixen foi solicitarle preguntei no pleno e despois solicitoulle a voceira do noso partido por escrito que se nos remita o desglose de cada mes dende 1 de xaneiro ata a data actual, que foi a fecha de execución do orzamento que se nos dou. Vale, a partir exacta do orzamento, dende a cal se realiza o pagamento mensual de cada un dos membros do grupo de goberno que na actualidade teñen soldo, así como da persoa que ostenta a todo momento a función de cal de asesor do alcalde. Eso mismo, xa digo, preguntei yo no pleno anterior, dixo que me va a contestar, metimos o escrito con registro de entrada e non se nos contestou. Despois, eu rogaría a título personal, porque considero-me un pouco meticuloso, un pouco pesada, a función que falo de concelleira tomou moi en serio. Eu sí que son das persoas que se leen todas as actas, absolutamente todas, e de cabo a rabo. Cando aquí se aprobou que o material fose digital, en ningún momento se aprobou ou se dixo que se iba de deixar de escribir o que se puñan nas actas. Entón, eu, claro, cale a miña sorpresa, me poño a ler un acta, vale, e collo unha tipo, é dicir... Entre os puntos todos que trae tal, os acordos, correspondencia, bueno, cada punto que para non aburrir a xente, non? Aprobación de actas anteriores, correspondencia, de preguntas. Moi ben. Correspondencia oficial e informacións da alcaldía. A resposta desa acta é o señor alcalde dá conta. Dá conta de que? De nada, que non... Rocos e preguntas. A resposta da acta é plantéxanse. Plantéxase o que? Nada. Está nas video, non está na, non la centra, está nas videoatas. Claro, pero é que para iso está. Nós nunca dixemos que se deixara de escribir o que se escribía en papel, sino que a maiores estaba moi cartera digital. Aí paso a palabra así eso a secretaria para que o poda explicar, pero... A mí no tiempo de as discusións que asa na Xunta de Goberno, yo aí
non me meto, nin estou, de verdade, que son totalmente aséptica. Pero si considero que si vou a recoller un acta, preguntas e respostas, pois sí que considero que deberían de estar as preguntas e respostas en papel. Despois, a digital está perfecta para ver o que considere. Pero eso ocurre en todas as actas, en absolutamente todas as de xunta de goberno e as que non. Se rogaría, por favor, que poidese ponelas, porque as 12 da noite non vou poñer o vídeo para... E si podo as 12 da noite ler. Falo porque teño dúas nenas pequenas e non vou facer ruído na casa. Entón, si me parece ben que sean digitais, está genial que todo mundo teña acceso, eu aí non digo nada, pero rogaríalle que tiveramos a opción de poder ler en papel o que realmente está con suceder. Eu creo que eso se acordará no pleno. El 24 de julio cambió el sistema de las actas por acuerdo del pleno. Se acompañó la normativa que regulaba las videoactas, que desde ese momento el secretario no tiene que tomar nota de las intervenciones, porque ya que se recogida la videoacta forma parte del acta. Tiene la misma fe pública que cuando se recogió por escrito. Precisamente se hace para garantizar más la seguridad de la corporación local, para que no haya tergiversaciones ni diferentes opiniones en cuanto a cómo coge el secretario deja de coger las actas. Entonces, para mayor seguridad, se pasó al sistema de videoacta. Pero eso lo acordó el propio pleno, el 24 de julio de 2020. Una pregunta. ¿Cómo se hace? ¿Cómo se hace? ¿Cómo se hace? Porque os dá os accesos a través de... Pode ser abierto. Pero se dá o acceso, entras... Claro. Es que van a tener que recoger por escrito las intervenciones. Pero cuando se votó en pleno, la condición que se votó y que se habló, y lo dijo el portavoz del PSOE, y lo dijo también la portavoz del PP, es que sí, a las actas, siempre y cuando no se perdiera la información que había en papel. Y realmente, a la información que teníamos antes, a la información que tenemos ahora, sí se ha perdido. A ver, insisto, yo entiendo que habéis ganado muchísima información, porque ahora con el acceso que hay a la videoacta tenéis todo literalmente tal como lo decís, literalmente, tanto juntas de gobierno como plenos. Entonces habéis ganado muchísima información y seguridad jurídica, muchísima. Y por otro lado, al adaptar ese sistema que está regulado por decreto de la Xunta, el secretario deja de tener que tomar notas en la sesión, excepto los asistentes, la hora de comienzo, la de finalización, las votaciones y recoger los acuerdos. Salvo que queráis volver a cambiar de sistema y no queráis la videoacta, pero te habrá quedado incorporado en el sistema informático que tenemos en el ayuntamiento. Se incorpora la videoacta, mientras que antes era simplemente un acta que se subía a YouTube, por ejemplo. Ahora está incorporada con fe pública y seguridad jurídica como complemento de acta escrita. Tenéis muchísima más seguridad. En luego, si hay preguntas, no se van a presentar. No, o sea, no, porque la tenéis literalmente, la tienen literalmente en el acta, en la videoacta. Y si un concejal la quiere tener en papel, no, porque no hay otro sistema. Tendría que el propio pleno volver a acordar que quiere el sistema anterior. Yo quiero hacer un robo. Gustaríame decirle ao señor Ucha que levamos o tema do campo que xa é cansino, pois nos estuamos 3 anos, ustedes levan 1 ano e medio, que se preocupe porque ele está cobrando un sueldo que non se olvide de concelleiro de obras de 33.000 euros, sen entrar máis en profundo. Como ele diga, hai obras tan importantes e hai tantas necesidades. Se o campo non é importante, non te preocupes tanto, Ucha. Se está feito. Pinocho, por favor, porque é cansino. Dedica a tua forza, o teu esforzo e o teu traballo en mirar as deficiencias. Por favor, olvídate o campo. Está feito. Non che gustou. Está aí. Pero olvídate, porque é un tema que, de verdad, se Santa Comba a única preocupación que ten é o campo de fútbol, é pa outra información que ti sabes. Normalmente, eses préstamos da Diputación non se devolven. Como que? Incluso nos pode salir gratis o campo. Xa. Lo veremos con el tiempo. Xa. O multiusos está aí. Xa. Vale. No. Podes preguntar na Diputación. Xa. Sabes, a calquera asesor jurídico. É un préstamo. Entón, eso vai nos dar al campo. Deixe acabar de falar. Temos contando 3 horas. Deixe acabar de falar. Vale, sin interrumpilo. E pídolle, por favor. Entonces, continúe. O que ten que facer é o tempo lle dará a usted a razón ou a mí. Vale, pero a verdade
en Salva a Pantoja. O sea, aburro un pouco, que quer que lle diga? Non te dá cousas máis importantes. O sea, lle digo, dedica as súas forzas e o seu traballo, que está cobrando por ele, que non sabe de 33.000 euros. Vale. Entón, faga o que tiña que facer. Acaba de dicir, non era un obra importante, pois se non é importante, non lle dedique tanto tempo. Nada máis. Rogo unha pregunta máis polo lado do Partido Popular. Sí, quería lle preguntar se todavía usted tiña o seu asesor, porque voto en falta un decreto, un comunicado de se está traballando ou non, porque me dixeron que non estaba vindo tal, e o normal terá que haber un decreto de cesión ou algo, digo eu, non? Non está aí aprobar a en pleno, pois, o sueldo todas estas cousas, non sei hasta que extremo, se está de vacacións ou se está de baixa. Non está traballando, non está traballando. Porque nos decretos, que me acaba de acordar, que señor está, non está, non se ve. Non está traballando. Non está traballando, xa. E non se fa. Se non hai un decreto de cesión ou algo, entón non tiene que haber. O Grupo Socialista. Sí, pois fago tres preguntas simples, dúas, tres, catro preguntas e unha aclaración. Señora Cancela, o campo de fútbol non é o que é do Concello. Se é do Concello, e como concejal de obras, me vou a preocupar de que quede mal ejecutado. Non me estou lamentando que se ejecutase o campo. Usted está malinterpretando. Eu teño a miña opinión acerca do campo. O feito, feito está. De acuerdo? Sí. Se usted lle molesta, se usted lle molesta, que eu me preocupe de que o campo faga pouco. Pois, olha, tranquilo, uste con sus patatas se lo coma. Vale, non veñan despois queixándose. A mí me interesa que se fagan os vestuarios en condicións, non lle dicen que non. Por lo tanto, usted está se confundindo e está disparando a lo loco, sin saber. O campo non é seu, xa lle digo, e usted compórtase como se o campo fora seu. Non é a súa obra, é a obra do Concello. Se fixo co diñeiro de todos os veciños e pode gustar ou non gustar. Eso aprobouse con maiorías e está executado. Hasta aí. Por lo tanto, se ten alguna cousa, o campo é o seu problema. Eu, desde logo, non. Se critico, e estou dicindo, é para ben que quedarán as obras mellor. Usted parece que deben de quedar, por exemplo, que o fontanero ten que ir ali a arreglar, que non sabría a agacharlo porque sabían que quedaba para dentro. Usted parece que deben de quedar, cando está no proxecto, as redes aquelas sin pó. Pois a mí non. A mí non me parece que o campo deba de estar en peor condición que estaba antes. Si antes drenaba perfectamente, agora ten que seguir drenando perfectamente. Si quere e lle molesta, pois me trae a vostede aquí e fale de iso que era o que tiña que facer. E eu diría, pois si ten razón, está defendendo o Concello e o campo. Eu, desde logo, hasta aí podíamos estar. Como vou a querer agora? Que pensa? Que quero meter unha palionadora e desfacer o que está feito? Por favor, pasa a fora. O que opinas sobre a construcción do campo non ten nada que ver aquí. Ora estamos falando de que as instalacións estén nas mellores condicións posibles. Os vestuarios estarían feitos se estuvera a cargo. Entende? Estarían feitos. Porque eu vim e sei que ten unha falta de facelo. E que en día eso, todas os adecentamentos das instalacións. Pero como esas temos moitas cousas que arreglar no Concello. Por lo tanto, a mí que se fagan as regras. Para ver a todos, me pode custar máis un sitio que noutro. Entón, quítese ese sistema da cabecinha. Aquí non hai nadie en contra de nada. ¿Me entende? Vale, eso quede lle claro. Perdón, quero replicar... Sí, non. Pero rápido. Eu nunca, en un momento, dixen que o campo fora meu. Eso que quede claro. Bueno, pero non sei como é que fora. Mira, xa lle dixen unha vez, e igual voy a repetir, que por suerte, por desgracia, o meu cuño pode resultar un campo na súa casa. Pero a mí me parece... E usted non sabe se eu reclamei, se había votas ou non. Se eu vou directamente falar con o alcalde, sí ou non. Pois. Entón, usted está se extralimitado nas súas opinións. Mire, porque eu ningún momento dixen que fora me. Vale, o que estou dicindo é que en todos os plenos, e usted enche esa boca a decir que hai cousas moi importantes, en todos os plenos é tema de conversación. Efectivamente, pode ir ou non lle pode gustar, pero creo que é tema pasado. Vale, en todos os plenos, pero, en todos os plenos, sempre saco o tema de conversación. Por que non se preocupa de como está a piscina? Por exemplo. Sí, me preocupo, sí. Bueno, o sea, que lle ten que preguntar o alcalde tamén. Entón, yo pregunto tamén, vale. No se preocupe. Non o escuito en os segundos plenos. Sí. O único que lle reclamei eu, que é un tema cansino. Non de que sea, do que usted opina, só iso moi claro. Ora, digolle que é un tema cansino, porque leva os
se han permitido o campo de fútbol. Digo, olvídese, olvídese, porque además usted echa esa boca a decir las deficiencias que usted le cuenta, que no va, porque yo sí que le puedo decir que no cobraron su sueldo ni el de la concejala, vale, estuve 15 días allí, vale, para que después estuvieran bien. Sí, sí. Entonces usted me va a venir con historias, porque yo, por suerte o por desgracia, es un sitio que voy mucho, y pocas veces se vino allí en un campo de fútbol. Ni usted ni los jugadores. Entonces usted... No vaya a mi pobre. Bueno. No coincido, porque usted bueno, no me lo responde. Así que usted vaya a coger la noche. Vamos con rogos e preguntas e acabamos. A agenda que eu teño que decir, o digo eu, non me marca vostede. Vale. E tamén lle digo unha cousa, como dice el otro. En donde ha faltado hablar? Porque o que o dicen aquí é, o suscribe cualquier persona con dos dediños de frente. É dicir, que ten unhas deficiencias, como mellor usted dice, estou en contra, está perfectamente. Entón, habría debate. Pero vir aquí, decir non sei que, que non podo hablar deste, ou non podo hablar do outro mío, hasta aí podíamos ver. Usted trae o que lle parece, e a súa opinión, non, non, e a súa opinión, non, non, e a súa opinión, bueno, bueno, pois, pues, se si son importantes ou non, a piscina esa que o sacou, vamos a, sí, va... non está en condicións e que está perdendo. E o sabemos e o dicen. E trouxen aquí unha moción e ustedes non apoyaron. De acuerdo? Eso para empezar. Non só falo de esos temas, sino que o trouxen aquí. Ahora, as preguntas que me quedan, que son poucas. Correcto. Casa unifamiliar en Boaña de 6.000 euros, 6.900 euros. Non sei a que obedece. Temos non unha casa unifamiliar en Boaña a que este gasto. Un tema importante para min é que hai aquí unhas dietas de viaxe a Madrid, no que usted participou, foi a Fitur, aunque non o citen, está aí. O sea, usted foi con esas personas a Fitur. Eso sabemos, porque o sabemos todos, o dixo aquí. E esas dietas que eran 1.500 euros, presenta esa justificación e cobranse. E despois hai dúas devolucións. Unha de data 16 do 12 e outra de data 29 do 12. Unha devolución de 417,88 e outra de 147,94. A ver si como hacemos os numeritos. Por que? La justificación se efectuou e se pagou. Entende? Ou é que se pagou así tanto? Sería. Porque depois dali a un día dije, tres para cá, chico. Aquí te que ser unha ronda máis. E ajustamos os dineros. A ver. Eu levo moitos anos aquí para saber como se tratan as cousas. Os te presenta os policías locales, o sabe. Vamos a Coruña, non sei que, te presentan aquí un tique. E se non hai un tique, moitas veces pagan ele o seu bolsillo. E hai que decilo, que lle vin pagar o seu bolsillo, que non pasan os tiques. Que aquí a xente normalmente non pasa os tiques. Vale? Porque lle dá máis pagan do seu bolsillo, policías locales, que lle vin facer eso. Ese non presentan o tique desde logo, non se agora. A mí me choca ese metisaca. Vale? Ese metisaca é chocante. Polo tema de... Las ordenanzas están para cumplirlas ou os alcaldes poden hacer lo que le vengan gana según el día. É dicir, pasa tú como si fueran a discoteca, ti, las tías buenas entran y los otros quedan fuera. Pues é o que está facendo na piscina, chico. É dicir, en el gimnasio, estás dicindo, ahora nos bajamos. Como? Alabado sea Dios. Señor secretario, tome buena nota. Que usted tiene que velar por la legalidad de este concello. Tome nota, ¿Por qué? Hasta donde o sei non hai procedimento ningún que diga que non fai falta ordenanza ninguna para facer o conlle de Arjana. É dicir, que forma é esta? Para que temos un pleno? Ustedes non protestan por eso. As ordenanzas facemos aquí. É como así coller e dixer, agora todo o que sabemos de derecho non sirve para nada. Facemos o que nos dé Arjana. E todo o mundo ponse na posición do camello. Va, está ben. Señora, sí. Esto debería de conocerlo, está tanto no cargo, chica. Sabe dali, non? Bueno, pois, pues, como? Bueno, pues, sigue. Hombre, eso non te chamou a atención. Vete, vale. Siga con os rogos e preguntas que... Mira usted, tiñamos garantizado o servicio multimedia e agora, que non se fixeron apenas actos, aparecen aquí un cableado que non sei que era non sei cuánto, por 1.300 euros, é dicir, por ir enchufar os micros 1.300 euros,
non sei a quen se lle pagou, pero por enchufar mí, non sei, porque tiñamos todo eso, tiñamos funcionando, eh? Ahora non. As pantallas están sin funcionar, desactualizadas, non sei que, non sei cuánto, mire. E os tablóns de anuncios das aldeas, cando este se vaya, terán as pegatinas de Franco. Claro. É dicir, o servicio está garantido. Sí, sí, está garantido. Por qué? Se hai alguén que cobra 1.300 euros, pero vergüenza ajena, que fixamos moi poucos actos e non funcionaba a megafonía. Se alguén tuvo nos actos, dá un poquillo de vergüenza eso. Bueno, xa non lle fago máis preguntas. Creo que ten intención de contestar a todas, pero vai a quedarse esta intención, porque non vai a contestar a ninguna. Non esperamos que o faga, e como eu diría, xa se lle contestarán por escrito, é dicir, nunca se lle contestarán. Porque as que están por escrito, como a esas que temos o seu recurso, o meu recurso, este recurso para o pleno, se as caso, se Dios quere, o mellor algún iluminado nos contesta. Pero que sea quien sea, que lle está pagando os informes, que contesten, hombre. Que contesten os recursos, que é unha obligación del administrador. Que a xente ten máis cousas que facer, que perder o tempo, facendo papeles cos que vostede dispós non fai absolutamente nada. As videoartes, o tema das videoartes, non queda garantido o acceso da información a todos os concelleiros. Hai aquí dous que non teñen garantido ese acceso. Propoñé de quitar as videoartes e seguimos co papel. Traedo a pleno outra vez, traedo a pleno outra vez a punto. É dicir, é tan fácil como é iso. Vale. Eu só vos digo eso. Tan fácil como é iso. É dicir, a miña compañera quere facerle unha pregunta. Sí. Si o ten a ver. Simplemente quería hacerle dos preguntas. Una, el tema por qué motivo se llevó un catering, os nenos na guardería, do 26 de octubre ao 6 de noviembre. E se gastaron 2.640 euros. E outra, o comedor sobre rodas, do 26 tamén, o 10. 540 euros. Sorpréndeme que me preguntes isto. Pero non, pero sorpréndeme. Permíteme dicir que me sorprende, porque estades todos os días aí, sabedes que a cociñeira estuvo de vacacións, e evidentemente, tanto aos nenos e nenas da escola infantil como a xente a domicilio, hai que levarlle de comer. Entón, o que se fixo foi pedir catering. Está respondido, non? Vale, pois foi que o sabían ustedes de sobra, pero bueno, non teño problema en decirlo. Bueno, non teño problema en decirlo, señora Ruto, non... Está a cociñeira de vacacións, evidentemente, os nenos e nenas ten que comer. Son uns menús que non é un menú normal, evidentemente, pois... Eu estou preguntando aquí, estou preguntando... Eu acabo de responder. Nese momento non había persoas que poder sustituir. Pero non sustituiu unha persoa, sustituiu a cociñeira. Nese momento non había maneira de sustituir a cociñeira. Hai algo máis? Alguma máis? Digo, se ten alguma pregunta máis. Bueno, queria poder un logo de que vamos a deixar a un bom compañero todos, os vasos dos cociñeiros, que estamos en área de un andado por aquí, se conteste, pero se conteste de maneira normal, non por a radio, porque aquí se confía. Se che pide explicacións de como está o procedimiento do comedor sobre rodas, porque é un tema que interesa neste concello, porque hai xente que está facendo uso dese servicio, e para que se me conteste, pois, na mesma maneira da que eu fixen, que é pois por escrito, de maneira formal, non pola radio, o día seguinte. Bueno, gracias por escuitarme na radio. De nada. Non podo, evidentemente, levantar... Tenho que pedir explicacións de maneira escrita, pero é que nin escrita nin verbales, non as contestas nunca. Entón, bueno. Solo teño que decir que, señora Cancela, eu creo que é tontería insistir máis cando este señor fala do campo de fútbol ou de algo igual, porque pues, é, dicir, é girar todo. Estou de acordo totalmente co que acabas de decir. É máis un señor como é o señor Uchabelo, que eu non quero nunca dudar da honorabilidade de nadie, ni moito menos,
ter responsabilidade cero, porque como ben se dixo aquí, e así é, é usted, pois, como un buen samaritano, ¿verdad? Está cobrando unha cuantía bastante importante aquí no Concello de Santa Comba e agora mesmo está lle dedicando, e usted que lleva moitos porcentajes do 4% a do 7% a iso, apenas lle está dedicando tempo a este, apenas usted non lle está dedicando tempo ningún ao Concello de Santa Comba, está cobrando 33.000 euros. Escoíteme a min agora que estou falando eu, e depois fala se lle dou a palabra. Está cobrando esa cantidad, está cobrando esa cantidad de cartos, cando, deixeme falar. Ou é que quere que eu vote porque non quere escoitar. Ou mellor quere que eu vote porque non quere escoitar. Porque a usted non lle interesa escoitar cando lle estou dicindo que usted está cobrando do concello cando non lle está dedicando o seu, cando non lle está dedicando o seu tempo. Escoíteme, escoíteme a min, hombre. Porque usted está incumplindo o seu traballo. Usted está cobrando cartos a nivel municipal e non está trabajando. E non está traballando. E se usted é unha persona responsable, ou renuncie a parte do seu sueldo, ou dedíquese a traballar aquí. Vale. E non andar por aí vendéndose aquí, como se fora usted aquí, pois, o salvador do mundo, cando usted o único que fui, mentes que fui alcalde, pouco tempo, gracias a Dios, fui unha ruína para este concello, e mentes estea na oposición, vai ser moi difícil gobernar Santa Comba, porque o único que fai, non ves que primeiro xa non teñen educación, que non escuita a quen están falando. Entonces, cando usted queira ser unha persona respetada, pois o que ten que facer é ou dedicarse a traballar no concello ás horas que lle pertenecen, ou se non ten que renunciar ao seu sueldo. E aí teño que darlle a razón, indan que a veces non me... Entende? Entón, non veña usted aquí dando leccións de nada, porque usted é o último que ten que dar leccións, porque calquera concejal do que está ao seu lado, os cuales moitas veces se insulta, cando me está insultando a min, faríano bastante mellor que a usted, hombre. O que pasa é que o seu é falar e decir tonterías, e mentir, e engañar, e continuamente mentir, e engañar. Eso é moi aburrido. Entón, non, estou dicindo a verdade. Entón, bueno... As preguntas son para que conteste, non para que mismo. Máis preguntas. Non está no seu turno a palabra. Conteste. Eu quería saber se a pregunta que lle fixe, no pleno anterior, e que manteño agora, se non vai contestar... Agora mesmo non podo contestar. Vou contestar para a semana que vem. Vale. Por escrito? Por escrito, sí. Vale. Algún rogo, unha pregunta máis? Sí, outro. Que o que usted decía, que é moi fácil. Él pode marchar. E usted pode sacar a distribución. Gracias, señora Cancela. Está aí. Sacar a distribución. Aclaro unha cosa, señora Cancela, a distribución. Eu nunca puse ninguna retribución para mí. Puse una para mí. Porque si usted sabe, a alcaldía compartida. Y esa alcaldía decía o siguiente, y estaban todos mis compañeros aquí, ¿usted va a querer cobrar cuando esté fuera? Sí. Y dice, bueno, pues entonces yo también me voy por salario. ¿Por qué vine aquí a este pueblo siempre altruistamente? ¿Entiende? Durante 10 años, por lo menos. Porque se ingresaba na conta do meu partido. Non ao señor José Antonio Chaver, persona física. E iso pode saber calquera. Va. Non todos metemos... Poñese a traballar, señor Ucha, poñese a traballar. Poñese a traballar polo seu concello. Non, poñese a traballar. Deixese de andar por aí noutro traballo e deixar o que ten que facer. Poñese a traballar por Santa Comba. Deixese de andar facendo un... Non, eso nada. E tranquilo que... Esas cousas aclararon así. Hasta... Dos anos e eu quería... Bueno, levanta esa sesión. Eu non me puse en sueldo para nada, ni moito menos. A ver, dime. E que vai cobrar eu cando este fora. Queda ya aclarado. E digo que máis. Verás se renuncia cando este fora. Deixa, por favor, señor Ucha. Vais falar por cobrar un cal e para botarlo fora ahora tamén me jode, que non falta nada. Ahora me voy a decir desde cando. ¿Qué tiempo hay?
xa pasar agora mesmo. Mire, non sei, Esther, teño que mirar, xa para dicir exactamente, non me acordo agora, non sei. Compañeira, dicindo que non traballaba, non xo acordo. Por aí dicir que todo o que fui das cabalgatas, que o fixo, paso xo, paso xo por escrito. Paso xo por escrito. E a pista de diálogo exactamente igual. Estuvo dicindo por aí e intentando boicotear. E hasta o último momento... Eso é falso. Eso é falso. Que non estaba traballando, eu dixo na radio. Eso é falso. Nunca me atribuyo cousas que non son para nada. O que pasa é que, sabe o que lle jode? A ustedes jodelle que queren estar sempre na palestra. Pero collen, é que non teño nin gana de falar desto, porque falar con vos desto é como estar nun patio de colegio. Entonces, antes de estar nun patio de colegio, é dicir, cando quero un patio de colegio, vou ao colegio, xogo cos nenos, que aí polo menos disfruto algo, e vos realmente, agora mesmo con estas cousas, non me aportades nada, porque son mentira tras mentira. Entonces, levanta esa sesión. Podes marchar a la alcaldía cando queira, sí. Levanta esa sesión, Marcelo.